Perdón. Bo día, procedemos a comenzar o pleno, entendo que ordinario, non? Sí, ordinario que pone do mes de Nadal. Señor secretario, ten a palabra. Bos días a todos. A sesión ordinaria de hoxe, que é día 29 de decembro de 2017, ás 9 horas, na orde do día pon o primer punto, a aprobación se procede das actas das sesións ordinarias de 6 de novembro, extraordinaria de 23 de novembro e ordinaria de 1 de decembro. As dúas primeiras son transcritas literalmente e a última é extractada. Cousas que haya que cambiar, que haya que modificar, que haya que introducir. Nada máis. Pois continúe, por favor. Entón quedan aprobadas por unanimidade. Votamos ou entendemos que non? Bueno, se está de acordo non hai ningún problema. Vale, continúa. Punto 2. Decreto da Alcaldía de Acción de Conta. O señor alcalde dá conta das resolucións que dictou dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria anterior ata a data da convocatoria desta sesión. Forman parte do expediente e teñen copia, quedan enterados e poden obtela en calquera momento. Punto número 3. Dación de conta dos informes de morosidade e período medio de pago do Concello de Lalín e do Padroado Cultural de Lalín correspondente ao tercer trimestre de 2017. A Tesorería dá conta dos informes que se refieren ao PMP, o período medio de pago, que é o tempo que se tarda en pagar aos proveedores, tanto do Concello, que consta no expediente, que son un promedio de 4,87 días no que se refire ao Concello e de 10,889 días no que se refiere ao Padroado Cultural. Quedan enterados. Poden obter copia. Punto número 4. Aprobación... Espera, acerque un pouco máis o micro, porque eu creo que non se escoita ben. Aprobación... Punto número 4. Aprobación do cadro de precios das acometidas contadores do Servicio de Agua da concesionaria Espina e Delfín. Ten a palabra a conselleira de Facenda. Hola, bos días a todos. Pois nada, trátase de aprobar o novo cadro de prezos que propón a empresa Espina e Delfín e a aplicarlle as tarifas do 2017 o incremento do IPC do 1,6. Moi ben, Partido Popular, algo que decir a este respecto? Sí, nós estamos de acordo porque é o acordo que hai coa empresa, polo tanto, este ano teñen que subir o 1,6, que é o IPC, e, polo tanto, vamos a votar por responsabilidade a favor, porque eu recórdome que cando algún dos grupos de goberno era unha oposición, cando había este tipo de acordos que eran automáticos, se nos votaban contra, sistemáticamente, e podese comprobar nas actas. Polo tanto, nós, a diferencia deles, imos votar a favor. Algo máis? Nada máis. Seguinte punto. Hai que votar? Sí, aquí hai que votar, sí. Votos a favor? Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 5. Comparecencia da señora concelleira delegada de Medio Ambiente en virtud do acordo do Pleno de 1 de decembro de 2017 para dar conta das xestións realizadas na tramitación do ENIL Fraga de Casasvellas. Outro día, perdón, quedamos que por unha cuestión de dinamización do Pleno que podíamos facer a comparecencia conxunta. Entendo que seguimos, é dicir, unidade dos puntos 5 e 6. Entendo que seguimos na mesma idea, non? Foi o que falamos outro día, cando faláramos das dúas comparecencias. Falamos de facer a conxunta? Sí, sí, de que vostedes facían preguntas a un a outro distintamente. Quedamos en eso, pero se quedan outra cousa. Ben, a mí dame igual, non sei. Perfecto, pois vamos así. Por nós non hai problema. Pois adiante, entón. Adiante, Celia. Si, pero xa unha comparecencia hai que decir. Sí, hai que, al menos saludar. Adiante. Bos días. Bueno, sobre o que ocorreu co ENIL, xa o dixemos tantas veces, e outro día volvémoslo a explicar. O problema que estaba é que hai dous informes contradictorios, como ben seguramente tenden vostedes aí, donde un nos
dice que temos ben o catálogo de fauna, está nomeadamente excesivamente amplio e demais, que nos conceden un ENIL provisional, e no outro informe di que non temos ben valorados nin os árbores, nin a súa idade e demais. Entonces, en el primero nos pedían unha serie de, aparte de decir que nos daban o ENIL provisional, nos pidieron unha serie de documentación. Esa documentación está enviada porque outro día ainda pedín o registro da Xunta en conforme se enviou esa documentación, en aclaración de o plan de conservación, os costes e demais. Aquí pues hai unha contradicción que agora esperemos que con el recurso de alzada a Xunta pues nos aclare que o que quere. É verdad que en todo momento tamén di que a empresa Unión Fenosa ten unha concesión de línea de alta tensión. Ese é o maior problema. Se non houbera esa concesión, o ENIL non tiña ningún problema para estar dado de forma definitiva. Tamén quería decir que a veces se di que é un ENIL como pequeno, e que é un ENIL que é de 28,83 hectáreas. Este concello, para manter ese tipo de espacio, principalmente, aunque é privado, pero había que manter pois os camiños e as áreas de servidumbre, é o que podía mantener. O sea, nos, dado que cos costes que eso produce, non se podía ir como ENIL a máis grande. Bueno, eu como xa casi todo está dito, casi me vou esperar a que vostedes me fagan todas as preguntas e aclaracións que crean convintes. Vale, gracias. Moi ben, Partido Popular, adiante. Ben, a verdade é que eu esperaba unha explicación algo máis fundamentada, porque realmente, querida concelleira, dixo pouco ou nada. Nos creemos que a tramitación do ENIL por parte do Concello de Lalín foi unha auténtica chapuza de principio a fin. Esa é a nosa opinión. Claro que podemos estar equivocados, pero vou intentar demostrarlle que non. Mire, dicimos que foi unha chapuza porque eu xa expliquei outro día no pleno ordinario, no pleno extraordinario que tuvemos para a aprobación do mesmo, perdón, para a aprobación do recurso de alzada, xa expliquei que vostedes omitiron, cando tramitaron o expediente, omitiron con, non sei se por falta, digamos, de seriedade, que quero pensar que non, pero quero pensar que por incompetencia política, mandaron para lá un expediente insuficiente a todas luces, que agora intentan tapalo no recurso de alzada, e que o problema é que moito me temo de que o fixeron mal. En todo caso, non son eu que non ten que xulgar, ni moito menos, pero mire, os recursos de alzada, xa yo expliquei outro día, valen para o que valen. O recurso de alzada vale para que a administración contra a que faz o recurso de alzada analiza a documentación que ali ten. Se ti aportas documentación adicional, di o artigo 118 da Lei de Procedimento Administrativo, é fariña de outro costal. Iso que quere dicir? Que eu non dou entendido como vostedes tendo na vosa propiedade, na vosa armaos, o informe do Consello da Cultura Galega, o informe do Valedor do Pobo, a sentencia de Fenosa, o informe de Guitián, que habíamoslo contratado nós. Eu non sei porque esa documentación que tiña que estar na parte primixenia da solicitude non estuvo. E aí hai unha neglixencia grande por parte da redactora do informe que foi a señora Casal de Rei. Hai un informe que, desde o meu punto de vista, grave. Fixo un traballo non insuficiente, moi deficiente. Se houbera que lle dar unha nota, eu darei un 1 ou un 2, porque según expertos eso parece un traballo case de XB ou de bachillerato como moito. Por tanto, a señora Casal de Rei fixo un traballo moi eficiente, vostedes mandaron para lá e non se preocuparon de mandar outra documentación, e agora...
Unha cousa, non lle quero interrumpir, pero Non. por unha cuestión de formas. Dime o secretario que unha comparecencia o que ten que facer vostede, se o ten a ben, son preguntas. Sí, claro. Eu deixolle facer unha introducción sin problema, pero entón sí que poño tempo, vale? Sí, bueno, pero diga ao secretario que eu que opino, que ao mellor estou equivocado, é que eu para facer as preguntas quero facer unha introducción. Non, digo que sí, pero digo que se fai Porque introducción... as preguntas van vir precisamente en torno a eso. No, pero non me está entendendo. Digo que a introducción voulle poñer tempo, as preguntas non, pero a introducción... Vale. Vale. Adiante. Usted non se preocupe, que a mí o tempo sobra. Disculpe, veña. Digo que a razón de que tuviéramos que ter un pleno extraordinario para contestar o outro día, para contestar, para poder poñer o recurso de alzada, que foi un despropósito non o pleno, senón que ver no recurso de alzada que leva a documentación que é totalmente complementaria, pero que tiña que estar na parte primixenia. E agora veremos que é o que lle din as autoridades autonómicas, pero claro, unha vez máis, vostedes, eu creo que teñen claro que o que queren é non facer o anil, porque senón me collen a cabeza, porque, a ver, pode haber algo de incompetencia, pero tanta eu non vos la creo. O sea, eu non vos supoño tanta incompetencia. O sea, que vos valoro máis do que poñedes aí. Entón, como vos valoro máis do que poñedes aí, digo eu, pensando mal, que non quero pensar mal, non será que non queren que lle aproben o anil para botarlle a culpa a Xunta e con eso teñen arreglado? Iso é o que me leva á conclusión a que me leva. En todo caso, vamos a fazer as preguntas. Eu a señora concelleira delegada, aínda que fixo unha exposición razonablemente breve, non lle vou a preguntar nada, só lle vou preguntar ao alcalde porque lle gusta moito escaquearse dos temas botándolle, digamos, o morto a algún concelleiro que pode ter a responsabilidade, pero despois quen atiza nas redes sociais é el. Por lo tanto, precisamente... Perdón, como dixo que eu atizo a ela nas redes sociais? Non, atizarnos a nós, ao Partido Popular. Atizarnos a nós. E eu escaqueome, o sea, non comparecín en roda de prensa coa concelleira e tal. Ti escaqueaste, é dicir, ti cando hai un problema... Sí. Esa é a opinión miña, entón as miñas preguntas van dirixidas... E é unha táctica interesante vosa, e a min, a meu ego gustalle, que o saibas. A ver, a vostede gustalle moito escurrir o bulto, ben o sabe. Sí. Se o pode escurrir, escurrió. Sí, teño esa xenética eu, sí. E ainda que a concelleira delegada teña a responsabilidade concreta desa materia que ten, proceda, veña. A min non me hai que me faga cambiar de que vostede non este enterado para dar algúns vistos buenos, porque quero pensar que o alcalde ten que dar eses vistos buenos. Se non nos dá mal feito pola súa parte. Moi ben. Ben, todas as miñas preguntas van todas dirixidas ao alcalde. Como dixo outro, como estrategia, que tamén. Non me dera conta, Non. Adiante, hombre. Pero veñille motivados porque nas redes sociais vostede dixo, porque vostede ten a desfachatez de afirmar que se non hai anil é por culpa do PP. E iso a mí moléstame porque é injusto. É falso e é injusto. Bueno, pon o PP. Adiante. Pon o PP e se non se quere ler o YouTube. Adiante, veña, que queira. Teño aquí, Eu sinto que se sinta tan afectado por eso. Porque, claro, como vostede máis eu non sabemos de política... Non se preocupe, eu non me sinto nada afectado. Digo, como non sabemos de política os dous, pois... Non, pero por eso eu non me sinto nada afectado, non se preocupe. Adiante. Vendo o resultado do anil que presentaron, segue pensando vostede, señor alcalde, que contratarlo a unha correligionaria do PSOE que forma parte deste goberno foi a mellor opción? Sí. Vale. Iso quere dicir que vostede está de acordo co traballo que fixo a señora Casal de Rei. Básicamente, sí. O traballo que había feito o señor Guitián para vostede, o catedrático de Edafoloxía da Universidade de Santiago de Compostela, para vostede era papel mollado, como chegou a dicir a concelleira? Eu creo que está ben, porque incluso está recollido na memoria. Non, na memoria non. Bueno, a min, eu que leín a pregunta concreta que me fai vostede, leín estes días o traballo, que a verdade que non o lera, e pareceme un traballo bo, sin ser eu técnico na materia. Había máis traballos nesta casa, aparte do de... O Casal de Rei fixo un informe, foi a que fixo o traballo. A parte do informe de Guitián, había máis traballos feitos ad hoc aquí no Concello? Que a mí me conste que eu lera, non. Que a mí me conste e que eu lera, non. Eu tampouco os vi, pero a min dime que o sabía, pero eu non teño por que non creer a vostedes. Non, perdón, vostede faime unha pregunta concreta. Se hai, digo, a mí non me consta, e dende logo que eu os lera, non. Esa é a resposta á súa pregunta. Ben. Eu non digo que non existan, digo que a mí non me consta. É así. E a concelleira tampouco? Tampouco. Por favor, non.
Vamos a ver, en un momento o señor, porque é por donde van, o señor Martiño Nercellas, que eu me puxera en contacto con él, me mandara unha relación. Pero fala da casa, digo. Fala de informes de funcionarios da casa. No, de funcionarios non. El se refire. Fala algún outro informe, decir, fala. O de Martiño Nercellas tampouco lín. Non o pasou porque se me mandara por problemas, que aparte eu nunca falei de Martiño Nercellas porque son moi respetuosa coa palabra dada. Eu lle dixen que non iba a falar porque en ese momento me era moi difícil contactar con el por cuestiones que el tiña e non pudo ser. Aparte, sí que iba moi amplio, pero era un esquema. Igual... Ese traballo foi presentado aquí no Concello ou non? Foi unha cousa de palabra que acordou a vos? Non, foi unha cousa entre el e eu, pero que non pudo ir a máis. Eu, en todo momento, podo dicir que me gustaría haber contratado al señor Nercellas, unha, porque era de Lalín, pero en ese momento le era totalmente imposible. Entonces, non pudo ser. E o del profesor Guitián, que tamén era moi extenso, unha memoria, porque el profesor Guitián, se usted recorda, ou se o ten, fixo como un estudio previo, non era un estudio de NIL, era un estudio previo. Entón, en el estudio previo abarcaba un pouco o que va ahora o plan de conservación do monumento. En ese estudio previo, el orientaba dos eniles que eran os primeiros que se fixeran en Galicia, que era o enil de a Xunqueira do Alba e do Río dos Gafos. Era onde decía que sí, que era bo facer un enil porque era un bosque antigo. Bueno, pois a persoa que aquí tanto se tilda de que porque era unha correligionaria, ademais, que fixo esos eniles era a señora Casal de Rei, donde el profesor Guitián orientaba que xa estaban esos eniles que nos podían servir de base. Entonces, a señora Casal de Rei, sí que a coñecía, desde logo, porque nunca o neguei, que era unha señora, é unha persona que ten carné do Partido Socialista, pero teño que recoñecer que é unha profesional. Ten algo máis que, naquele momento, sabe vostede que tiña algo máis que a carné, que era da executiva, Sí, despois da executiva tamén fun eu en un determinado momento, o sea, no partido podemos ser. Foi despois, a elixeron despois, pero a eso non nos vamos. Digo que non se pode tildar de que non fora un bo documento cando en todo momento, porque se unha cousa teño claro, e vostede o sabe, eu falo ca Xunta, cos técnicos, vamos ben, hai algún problema, nos decía, ide pola lei, collero, ide pola lei, non salides da lei e demais. Estuvimos en todo momento facendo documento. Ao mellor, ela o quería facer máis extenso, ao mellor indo por, como o profesor Guitián e demais, pero os recursos tiñamos os que tiñamos. 28,5 hectáreas para este concello xa eran moitas. Entón, escollimos a zona máis importante. Podo estar equivocado, pero a información que eu teño é que o traballo era moi deficiente. É a información que eu teño. E tamén non teño un convinte en dicirlo en privado por quen me dixo para que vostede, porque é un técnico, para que vostede o sepa, poida contrastalo, se ten algunha dúbida. A mí dixeronme que era un traballo tirando así a bacharelato, de pega e coma de outro sitio. Non sabe como se fan as cousas. Aquí o que está claro é que unha cousa, que un señor de Lalín, que é Martiño Nercellas, fixo un avance do programa polo que me dixeron a min sin cobrar nada, pero a señora Casal de Rei cobrou e o señor Guitián tamén cobrou. E o traballo de Guitián eu tampouco é que o defenda especialmente, pero foi un traballo que cobrou. E que ten algunhas eivas, que tamén o sei, que tamén me dixeron que o traballo do señor Guitián que ten algunhas eivas importantes, pero bueno, foi cobrado. É dicir, o señor Guitián e a señora Casal de Rei cobraron, e os outros non. Ben, en todo caso, eu digo unha cousa, se lle pregunto isto non é por dudar a incompetencia da señora Casal de Rei, que non son eu quen a ten que poñer en terra de xusticia. Pois parece un pouco, É porque que nos vería a vostedes se o Partido Popular contratáramos a un, aínda que fora a mellor, é a miña opinión, aínda que fora a mellor que houbera no planeta, se fora da executiva do PP ou contratáramos nós, ardería Roma. Pero como son ustedes, parece que teñen patente de corso. Non se preocupe, que eu con eso eu non estou
dudando da competencia de Casal de Rei. O que dudo é que aquí non fixe un traballo ben feito. Non fixe un traballo ben feito, fixe un traballo moi deficiente. E ele é capaz de facelo mellor. O que pasa é que cobrou, e se fixera un traballo ben feito, eu era o primeiro a aplaudir. O que pasa é que cobrou e fixe un traballo mal feito. E ese traballo, ainda que non cobrou moito, mire, 10.000 euros dan para traballar polo menos un meseciño. Eu creo que eso lle pude dedicar, se dedicou 4 ou 5 días, porque colleu traballos que había de vello e pegounos de outros eniles que fixo, etc. etc. Asegúrolle, e vostede debe saber o que non lle dedicou moito tempo. 10.000 euros dan polo menos para dedicarlle, digo eu, tan sequera 2 meses, ou 3. Non sería tanto pedir, por moito que cobre esa señora, non sei. Eu recoñezo que usted, digo que diga, é igual, pero aparte de estar en Casas Vellas moito tempo, veu con técnicos, tanto de Lourizán, para valorar a antigüedade dos árboles, porque son máis especialistas. Pero esa antigüedade dos árboles tuvestes que mandar ahora co No, recurso de Alzada un informe do técnico municipal, que non había ningún informe de valoración dos árboles da antigüedade. Agora temos o técnico que temos, que, bueno, firma o técnico municipal, pero temos un becario ingeniero forestal. Esos días, ou en ese tempo, non tiñamos ningún ingeniero forestal, pero aparte de veu Javier Silva Pando, e vinieron técnicos, igual que todo lo que ponen en el ENIL está contrastado, porque eso a veces dicen, no, debe haber, pero debe haber en un ENIL ou en un informe técnico non se pone, e contrastado, e para contrastar non se pode ser ni 5 días ni 4. En la natureza, ustedes saben que lle poden decir que hai semejante especie, pero hai que volver varias veces. Non se fai, ni siquiera nun mes, leva máis tempo. Pero eu eso que lle digo, non é por defender, porque efectivamente cobrou. A ver, vostede dime que veu un técnico para valorar a antigüedade dos árboles. É unha das cousas que lle pedía a Xunta de Galicia precisamente esa valoración de antigüedade, que o meten agora no recurso a destempo feito por o técnico municipal. Está na memoria. E se llevou volver a recordar, e se lle volveu a mandar, igual que pedían a valoración. Pero vamos a ver, pero se no recurso de Alzada mete un informe técnico municipal sobre a antigüedade das árboles feito por un técnico municipal, a miña pregunta é por que non o meteron antes? Por que o meten agora? Se estaba feito no informe da Casal de Rei, con poñer no párrafo. En un ENIL o primeiro que se manda é unha memoria. É unha memoria con datos técnicos, con datos económicos, con todo o que corresponde al espacio. E o que se mandou para a aprobación do ENIL é unha memoria. E esa memoria foi a que nos foi aprobada en un principio. E con esa mesma memoria, outro técnico que firma en la anterior, en un sitio dice que sí e en el outro dice lo contrario. Entonces ese é donde está o problema. Que el señor Caballero firma con Gonzalo Puerto en un momento de que sí, que es merecedor ese espacio de unha protección especial como un ENIL, y en el siguiente solo firma Gonzalo Caballero, ya se me va la pinza, Pablo Caballero. Vosotros capaces de contratar yo a Gonzalo Caballero sin poñervos colorado. Seguramente, si era para unha cuestión económica, sería dos mellores. Seguro que en cuestión económica sería dos mellores, pero en esto no. Entonces firma o contrario, por eso lle digo. Ben, señor alcalde, como pode explicar que toda a documentación que remiten agora no recurso de Alzada non se lle remitiría antes? Cal é a explicación política? Técnica xa sei. Eu creo que acaba de explicar a concelleira perfectísima. Pero eu pido explicación política. É vostede capaz de captalo, quer decir. No, eu digo... A miña resposta, se eu entendílle, pero a miña resposta é a seguinte, é decir, creo que acaba de explicar perfectamente a concelleira o porqué e que vostede é capaz de entendelo. Non teña ningunha dúbida que eu son capaz de entendelo, pero entonces corríxame a ver se me equivoco. Como eu son capaz de entendelo, eu agora voulle poñer o que eu entendo encima da mesa e a vostede dígame se ou non. Non lle mandamos esa documentación porque non sabíamos que facía falta. É así o que teño que entender, ou entendo mal? Non, eu entendo que estaba suficientemente acreditado para que a Xunta tomase as medidas oportunas para declarar o ENIL. Isto é o que eu penso. O que penso tamén é que aquí, evidentemente, por cuestións que aínda, bueno, sí que chego a entender, hai moita política polo medio. Tamén chego a entender que vostede xa no 2013 tiña que haber tomado medidas a este respecto, como di todo o mundo, para non ter que chegado a este punto. E que teño a intuición de que o Palín sabe que vostedes en este caso, en outros non, pero en este caso, teñen poucas leccións que darnos. Isto todo teño bastante claro. A parte de plataformas máis ou menos afíns a uns, a outros, e este tipo de cuestións. Creo que teñen
creo que teñen unha postura, permítame que estou dicindo con todo o respeto, me parece, dificilmente defendible ante a cidadanía. E aquí, ao mellor, por cuestións técnicas, por cuestións de que non poden os funcionarios en un momento dado estar por diferentes cuestións, evidentemente as alegacións non se puderon facer en tempo e iso hai unha responsabilidade política evidente que é nosa. É dicir, porque nós non vamos a facer recursos porque non estamos capacitados para elo, a mellor se non nos dedicáramos á política así, pero que as alegacións se tiveron que facer en tempo que non foi posible, non foi dende logo porque non se desen as ordes políticas oportunas. Aínda así, lóxicamente, quen ten que responder son políticos, non técnicos, pero quen teñen que facelo é técnico. É como, por exemplo, a cuestión do parking, é dicir, eu a vostede non lle vou acusar nunca de ter tomado medidas técnicas polas que os cidadáns de Lalín tiveron que pagar case 1 millón de euros máis do parking, pero si políticas, claro. É dicir, vostede non dixo, fágame isto así, así, así. Pois nós non dixemos, evidentemente, aos técnicos como tiñan que facer nin o expediente para a solicitude de ONIL, nin o recurso, como outro día o propio secretario recoñeceu que o facía el. Pero sí que, lóxicamente, os políticos temos que dar ordes políticas e cando os técnicos non fan as cousas ben, a responsabilidade dos políticos, isto é evidente, sí. Eu creo que vostedes teñen moito rostro para aproveitarse do que políticamente lle convén. Vostedes puxeron no seu momento, intentaron, desde o noso punto de vista, aproveitarse políticamente dunha maneira rastreira dunha movilización que vostedes provocaron, por moito que digan que foi un movimento, por moito que digan que foi un movimento que se leu espontáneo, foi un movimento propiciado, e todos sabemos por quen, e que vostede, unha vez máis, teña a desfachatez de quererlle botar a culpa ao PP dos seus males é algo de neno pequeno, pero ala vostedes, se vostedes creen que por aí, eu afirmo exactamente o que acaba de afirmar vostede nun punto, e é que o pobo de Lalín é suficientemente listo para saber quen está detrás das cousas e quen non. Eu podo asegurar que nós, en ningún caso, queremos que pase por ali a liña de Fenosa. Nós, dixémolo claramente. E vostedes o que intentan é botarnos a merda encima a nós, cando vostedes son os incompetentes, porque vostedes non fixeron as cousas ben, e agora queren agarrar e escudarse nos técnicos. Vostede escúdase nos técnicos ou nos concelleiros. Pensa que non é a súa responsabilidade. É a súa responsabilidade. É a súa responsabilidade. Perdón, non desvíe o que estou dicindo, porque eu dixen que... Está o desviou no vostede. Acabo de decir, díxeno 3 veces que os políticos, lóxicamente, teñen responsabilidade cando non se fan as cousas. Creo que dixen 3 veces. Entón, vostede ten responsabilidade. Estou dicindo que eu son o máximo... Perdón, pero de todo o que pasa no Concello, aínda que non o levara eu, que non digo que sexa o caso non, eu son o alcalde, e, lóxicamente, a min fanme comparecer por varios... É como se me fan comparecer porque na biblioteca hai pouco personal. Bueno, pois estou disposto a comparecer porque se son o alcalde, son o máximo responsable. Pero quero lle decir que, por exemplo, na miña persoa, eu nunca estive co tema, por exemplo, de Salmos Catasós, que teño en todo o máximo respeto por min, nin en movilizacións a este respecto. Non me extraña que teñan todo o seu respeto, faltaría máis, hasta aí podíamos chegar. Pero déixeme. Hasta aí podíamos chegar. Eu creo que estamos sendo correctos. O respeto é máis, teño todo o seu respeto é máis. Moitas máis cousas, vostede ben o sabe. Penso que estamos intentando non interrumpirnos, eu non lle quero interrumpir, de acordo? Respéteme a mí se tamén, se tan amable. Vale. O que estou dicindo é que eu, lóxicamente, son alcalde e contesto aquí o que faga falta. Que teño claro que a vostedes o tema da liña non era unha obsesión que tiñan precisamente por defender a fraga das casas vellas, porque senón no 2013 xa terían tomado medidas importantes frente a poderes fácticos poderosos deste país. Non o fixeron. Vostedes saberán por qué. Eu non entro en esa valoración. Eu só vexo que hai informes do Consello da Cultura Galega, informes da Valedora do Pobo, sentencias judiciais a este respecto. E vostedes agárranse a que non se fixe unha tramitación dende aquí... E todos os informes que hai... Estamos sin interrompernos. Despois, claro, hai un técnico da Xunta que eu non o coñezo, mire que en ordenación do territorio aínda coñezo moita xente, como vostede sabe, un tal Pablo Caballero, que eu non teño nada contra ele, o xefe de Servicio de Conservación da Natureza. Eu non o trato, non debe ser desta gran consellera de Étel, porque eu de anteriores conselleros non o coñezo. Non digo que non, digo que non coñezo. Que chega a decir no seu informe non podendo acreditarse a existencia de sistemas ou de elementos naturais singulares que aporten un interés ambiental que xustifica a declaración de utilidade pública
que lleva aparellada a aclaración deste NIL. É dicir, este tío, este señor nin pasou por ali, non sabe. É dicir, está dicindo que en Casas Novas é outro, que en Casas Vellas non existe nada. É ali un eiral que hai que pasa un regato por ali e nada máis. Isto que di o técnico da Xunta. O mínimo que pode facer, a pesar dos erros que podemos comentarnos na tramitación do NIL, é pasarse por ali e ver as cousas. Porque informes tiñan os cuantos. Pasa que ao mellor en un despacho moquetado, como lle gusta a tantos funcionarios de calquera administración, acabanse dicindo tonterías graves e indocumentadas como esta, claro. Que ali, en Casas Vellas, que non existe nada. Que non hai especies singulares, cando hai 25 informes de diferentes persoas de diferente pelaxe político afirmando con rotundidade e calquera veciño que pase por ali o contrario. Isto é indefendible, evidentemente. Non é, eu creo que vostedes se equivocan na interpretación. Non é que non exista nada. No, é que vostedes o estou que lendo fixeron literalmente. foi unha tramitación moi deficiente e non acreditaron todo eso que vostede dice que existe. Digo eu, é porque non o mandaron. É que, vamos a ver, é que vostede mesmo se contradice. Fala do informe do Consello falla do informe do Consello de Cultura Galega, fala do informe da sentencia de Fenosa, fala do informe do Consello do Valedor do Pobo. E todo eso, digo eu, vostede como é capaz de falar deso e non o meteron no paquete. Eu non o dou entendido. O sea, a min que alguén me explique porque debo ter as entendedeiras moi cortas porque non o dou entendido. Porque se todo eso que di vostede non o meteu, podendo metelo, a min cádrame unha interpretación. E é que vostedes non querían que lle aprobara un anil. Porque se non meteríano. A ver, eu vou a un examen e resulta que vou dar un examen e pregúntame 10 preguntas e resulta que sei 9, pero só contesto ben 5 porque me dá a gana. Para que me suspendan? Porque quero que suspender. Eu sei 9, pero contesto só 4. Pois non me cadra. Non me cadra, salvo que o que queira é ter un chivo expiatorio para botar a culpa e librarme de facer o anil, porque facer o anil ten moitas dificultades que vostede debe saber. Moitas dificultades. Económicas e das outras. Pero non é o caso. Mire, de feito, os servicios analicio. Mire, ahora contesto yo. Vostede enténdeme perfectamente o que eu quero decir. Porque a mí non me cadra. A ver, déxame se está mal. Os servicios xurídicos desta casa a min asegurábame que era evidente que iban a aprobar a Xunta o ENIL, isto me decía, e cargar ao Concello, como di vostede, a responsabilidade da complicación de facer un ENIL. Nós estábamos dispostos a asumir esa tarefa, evidentemente. Eu, como sabe, estaban dispostos, están aínda. Como vostede sabe, reuníme na Consellería de Industria un par de veces con un vello amigo común noso, con o señor Taoces, a este respecto e con propietarios e membros da plataforma precisamente para ter a iniciativa de ter o ENIL. Isto creo que lle consta porque incluso creo que saliu en prensa. E a min o que me transmitían dende a Xunta de Galicia era que iban a estudiar esta cuestión. Pero a min o que me di a lógica política, non vou dicir técnica, a lógica política é que a Xunta de Galicia non estaba moito pola labor. A Xunta de Galicia, o mellor, ten algún tipo, presuntamente, algún tipo de presións de algún poder fáctico, Fenosa non é unha empresa calquera, e o que me dá a sensación é que vostedes, o Partido Popular de Lalín, por menos que estaban antes, non vou meter no mesmo allo os que entraron despois, e o que querían era unha liña nova de alta tensión necesaria para Lalín, que isto non o dubido, sempre o dixen, ademais, e que era o interés prioritario. Logo que se soterrara ou non soterrara eran outro tipo de cuestións. Aquí algúns, na nosa ignorancia técnica, pedimos o soterramento sempre. Eu tive varias reunións, aquí cando menos 3 no Concello e cando menos 2 na Coruña nas instalacións cos máximos responsables de Galicia, os máximos responsables de Galicia de Fenosa, transmitínlle a idea de que tiñan que soterrar, eles falaban da imposibilidade económica de facelo, de que tiñan precisamente todos os papéis en regla para poder facelo de outro xeito, que se non o facían xa era por unha cuestión de que querían ter a mellor relación co Concello de Lalín, pero que nos transmitían é que anteriormente a prioridade aquí era marcar simplemente a posibilidade de que viñese outra liña necesaria para Lalín e para os polígonos, que eu deso evidentemente non o dubido. Pero moitos aquí non estábamos pola labor que para facer eso se pasase por unha fraga dunha importancia ecolóxica e medioambiental innegable, excepto para este técnico da Xunta, e que agora veñan vostedes aquí a facer política que é absolutamente lexítimo para intentar deixar en evidencia a un grupo de dirixentes políticos, uns máis que outros, que estiveron sempre en primeira liña de combate en esta ocasión, mentres vostedes, algúns, dedicábanse a decir
que os membros da plataforma, vou decir claramente, claro decir que eran persoas noxentas, parece ser. Ou isto din, sí, persoas da plataforma din que vostedes lle dixeron á cara que eran seres noxentos ou persoas noxentas. Vostede vai a remología. Mire que despois ven unha moción de remología. Se vostede lle valen esas cousas, o sea, vostede é tan rastrero que utiliza eso, o sea, eu nunca dixen eso. Onde saca vostede que dixen eu? Que o eu non polo pueblo, pero señor Crespo, é increíble. Voulle dicir unha cousa, señor Crespo. Isto o dixo xente da plataforma. Pero voulle dicir unha cousa. Dígame quen? Escoíteme. Para poderme defender. Escoíteme. Non me diga dixo xente da plataforma. Escoíteme, se vostede me di que iso non é certo, eu creo. Pero non me faga iso. Mire, non utilicen o tema do agro de la Linde Riba cando dixo que un do Partido Popular da miña lista especulaba e por dixeron que non o dixeran. Cando dixeron incluso na prensa. Non me sea... Mire, se aquí vamos de rumores, mire, asegurolle que se algo hai neste pueblo rumores, para todos os lados. Entón, vostede o que non pode agarrar é dicir que alguén da plataforma lle dixo. Porque se eu digo, alguén de tal sitio me dixo de vostede. E poñolle calquer calumnia e quedamos tan panchos. Oiga, aquí creo que temos que ser serios neso, ou polo menos eu pretendo ser serio. Outra cousa é que non o consiga, pero logo pretender pretendo. Prego desculpas por isto, xa lle direi á persona que o dixo públicamente da plataforma que iso non se corresponde coa realidade. Aparte, constame que non é o seu estilo. Vale. E entón, quero decir que aquí, evidentemente, partimos dunha base. Vostedes, políticamente, están moi doídos con movimentos como a plataforma, que eu entendo que lle fixeron moito dano, incluso electoral, isto é innegable, é unha especie de vinganza que queren facer precisamente por eso. Pero a vostedes o tema do ENIL non é unha obsesión política, precisamente, non? Ahora, están facendo... Ainda non rematei en 30 segundos. Están facendo un exercicio lóxico absolutamente, de oposición, teñen que defender a súa postura sobre un tema que lles afectou tanto e agora ven unha pequena veta aí como para meter, como para intentar facer dano ás persoas que políticamente lle fixeron tanto dano. A min eso pareceme lexítimo, en política. Eu creo que é xusto ao revés do que vostede acaba de decir. Eu creo que é xusto ao revés. Fíxese, nese aspecto estou nas antípodas. Mire, é que o que non se pode facer é, digamos, facer un montaxe como o que vostedes fixeron co tema do Anil de Catasós e logo tramitar xusto o contrario, porque xa lle dixen que non me collen na cabeza, hasta chego a pensar, si son mal pensado, hasta chego a pensar que vostedes o que querían é que non houbera Anil, porque non me cadra que vostede diga o que está dicindo que había isto e non o mandaron para lá. Non me cadra. E tampouco non me cadra unha cousa, señor Cuña. Non me cadra que, mire, eu non sei se o sabe facer ou non, eu supoño que vostede será máis listo que a min. Mire, cando se está tramitando unha cousa en calquer departamento que che interesa de verdad, eu polo menos facía, ao mellor equivocábame. Eu estaba todos os días e fiestas de guardar pendiente do tema. E eu creo que vostedes á Xunta poucas veces foron ali interesarse polo paquete, poucas veces foron. E vostedes saben que é certo. E vostede en concreto tamén creo. En definitiva, que aí non estamos de acordo, nin vamos a estar. Olvídese de que nós teñamos ningún tipo de xenreira. Mire, nós o que non queremos é que nos tomen o pelo, porque o que non pode dicir é unha cousa a facer outra. Vostedes teñen un estilo que a min me mosquea bastante e que me disgusta. E é que di unha cousa e fan a outra. É dicir, mire, digan o que queiran e fagan o que digan. Porque eu así estarei de acordo ou non, pero o Partido Popular, cando temos que analizar a labor de goberno, pois sabemos por onde van. Pero é que con vostedes non se sabe. Sabe por qué? Porque din unha cousa e fan outra, ou fan unha e din a contraria. Entón, eso realmente eu non me parece ético nin serio en política. Inda que vale casi todo, eso non vale. Dicir unha cousa e fazer a contraria. Mire, sigo cas preguntas. Vai ser capaz de explicarnos por que o 24 de febreiro, como lle recrimina a Xunta, non lle remitiron un informe que acreditase a antigüedade das árbores existentes e se limitasen a entregar un título de arrendamentos en apoio e ningún informe? Eu creo que quedou contestado na miña anterior intervención. É dicir, aquí había unha situación nesta casa na que os funcionarios... No, pero o 24... Non, é outra cousa. Perdón, que non sei de que se refire. Solicitaron o 24 de febreiro. Sí, cando nos declararon provisional o ENIL, nos solicitan unha documentación para máis aclaración. Teño que decir que non sei... Por que non lla mandaron? Non se mandou. De feito, outro día, cando dixeron aquí que non se había mandado, pedín o registro da Xunta, porque ahora José Manuel non está, lle dixen que me dixera onde está ese registro. O registro estaba na súa mesa, o outro técnico que está ali apareceu, e sí que aparece onde se lle manda
tanto para reforzar o que decíamos, os títulos esos de alquileres, pero sí que aparece tanto la memoria económica desglosada como el valor que había. O que pasa que no ordenador de Xosé Manuel para imprimir non quero entrar, nin que podo, entón non o teño, pero o registro da Xunta en que o informe se enviou ese archivo sí que está. A ver, entón, señor Cuña, vostede cree que un contrato de arrendamento do ano 1927 pode xustificar a antigua dunhas árboles da zona da Casas Vellas sen acompañalas dun informe técnico, porque o que lle mandaron foi un contrato de arrendamento do ano 1927. Vostede cree que ese contrato de arrendamento do 1927 é suficiente sin mandar un informe técnico que apoie eso? Porque o que fixeron é coller de catastro un contrato de arrendamento. Eu creo que é unha... Bueno, contesta. Digo que con los contratos de arrendamento van un informe do técnico. Vai un informe, porque iba desglosado la memoria. Pero non, cando veña... non me diga unha o que non é. Vamos a ver. Non manda ningún informe. Mire, vostedes mandan un contrato de arrendamento de 1927 para xustificar a antigüedade. Entón digo eu, se vostedes creen que está xustificada a antigüedade, que a Xunta cree que non, e nós tamén creemos que non, por que creen que o instructor do recurso de alzada, que foi o secretario xeral, e encarga a Francisco Guerra para xustificar a antigüedade das árboles un informe? O instructor do recurso de alzada é o secretario, e o secretario encargoulle a Francisco Guerra, que é un funcionario municipal, un informe para xustificar que vai agora como complementario nese recurso. Digo eu, eso quere dicir que o propio instructor do recurso de alzada veía que non estaba xustificada a antigüedade dos árboles, hasta agora, que xustificou un técnico municipal. Por certo, que ese técnico municipal leva desde sempre no Concello, aínda que outro estuvera de baixa. Entón, como vale agora e como non valía antes? Por que non lle mandaron ese informe de Paco Guerra o 24 de febreiro cando lle pideu esa documentación? Digo eu, porque o secretario dice, máis ou menos o secretario, cando elabora o recurso de alzada como instructor, ve que un informe dun técnico para demostrar a antigüedade pode ser factible, digo eu, iso quere dicir que o que veu o secretario do que lle mandaron vostede do contrato de arrendamento do 27 non valía. Sí, claro. Bueno, pois non me pode contestar, eu tampouco podo contestar. Non. Bueno, eu da documentación que vi na Xunta e dos papéis do expediente, o que reclamaba a Xunta é que no Enil estamos ante un espacio de 28,5 hectáreas, onde hai máis de 10.000, 11.000 árboles, non? Entón, aí o que pedían era o ben un catálogo que sería moi extenso, que claro, xa non podía ser, ou bien unha especie de muestreo das árboles onde se viran a antigüedade. A antigüedade que é difícil de calcular porque hai dous métodos, ou bien se mete un taladro e se calcula a antigüedade, ou bien por la altura e o diámetro se va a unas tablas estadísticas e se saca. Eso como non costaba allí na Xunta, bueno, eu non o vin tampouco aquí nos papéis, pois consideré que, como había fotografías e se mencionaba na memoria que as árbores tiñan moita antigüedade, eu encargo iso a modo de aclaración, de corroboración de algo que xa estaba un pouco, intenté entrar por aí, como aclaración e como comprobación de que efectivamente estaba aí, pero claro, na Xunta na documentación e nos papeles que houve non había nada de eso. Ben, blanco en botella. Entón pregunto eu, por que non se lle encargou en resposta aos requerimentos da Xunta do 14 de febreiro do 2000, dese ano, o 14 de febreiro, por que non se lle encargou a Carmen Casal de Rei, que había feito o grosso e había cobrado por elo, por que non se lle encargou, unha vez que a Xunta diga, teña ou non teña razón a Xunta, pero teña, se a Xunta di, mándenme a antigüedade desas árboles en febreiro, e digo eu, por que a que fixo o expediente e cobrou por el non se lle encargou a señora Casal de Rei que fixera ese informe e lle mandara para a Xunta, que é o que pedía a Xunta? En todo momento, a señora Casal de Rei sí mandou, fixo ese informe, e como vostede sabe, ela é a redactora. Pois é o problema que non o puden traer, porque está ela, yo envía ao funcionario, porque vostede sabe que unha cousa é a redactora e outra cousa é que todos os informes teñen que ir avalados por un funcionario da casa. Ela, yo envía a José Manuel, que é o funcionario encargado, e el me manda
un rexistro onde me di que enviou ese traballo. Entonces, a min váleme. Entonces, pero sí que yo enviou, igual que se lle está pedindo continuamente que a aclaración... Entendo que será comprobable, ademais. Claro, hai o rexistro, entonces, ela si lle mandou... Eu ainda non vin ese informe da Casal de Rei sobre a antigüedade dos árboles. Teño vostedes? Pois eu tan pronto chegue, José Manuel, de verdad, que eu mando imprimir... Eu mando imprimir... Pero acaba de dicir o secretario que non, o secretario tampouco sabe o que se manda da casa. A ver, o secretario acaba de dicir que non había ningún informe, por iso lle pideu Paco Guerra o informe da antigüedade dos árboles. Entón non hai un informe da antigüedade dos árboles de Casal de Rei, que era a condición que pedía no 24 de febreiro a Xunta de Galicia, Concho. Entón... Por nós non a temos, na documentación que nos destes a nós non está, Iso asegúrvolo. Por lo tanto, nos pedimos a documentación, non nos la destes. Algo falla aí. Bueno, mire, eu creo que se está vendo, estáse comprobando o que eu me temía. Outra pregunta que lle quero preguntar ao alcalde como responsable máximo das solicitudes que veñen de distintos organismos e de outras administracións. Como xustifica que desde este Concello non se contestase en tempo as alegacións que presentaron os veciños, que vos remiteu a Xunta de Galicia, e que un día despois, ou 2 días despois, de haber terminado o plazo, pedides unha prórroga? Xa non é que non lle contestedes en tempo, é que pediderlle a Xunta de Galicia algo que, como decía José Antonio, é como se un alumno meu me ven facer o examen o día seguinte de ser. Hoxe é o día do examen e o día seguinte ven un alumno e me pide facer o examen de onte. É dicir, pedides unha prórroga fora de plazo. E digo eu, non sabedes contar os días, porque esperades á última hora? Porque eu podo entender que un día se despiste calquera, pero por que se espera ao último día? Xa non para facer o informe, senón para pedir a prórroga, porque se fora a decir está o informe no forno, indo entendo, pero é que ese informe encima non estaba no forno, porque despois sabes que fixestes? Despois, fora de plazo, contestastes cun acordo da Xunta de Goberno sin ningún informe técnico que o avalase, o cal é unha temeridade, porque non creo que os da Comisión de Goberno sexades expertos e edafólogos. A pregunta, por favor. Bueno, ao mellor algún sí, ao mellor sabe desde a edafoloxía. E agarrades e preguntades fora de plazo, mandades un informe, sin informe ningún, nin da casa, nin externo, porque aí podría, se os da casa estaban de vacacións ou que fose, podría aí volver a actuar a señora Casal de Rei ou algún técnico externo, se os da casa non estaban nesa época, porque era unha época veraniega. Señor Crespo, non pode ser cada pregunta unha exposición. Faga a pregunta. A pregunta é, como xustifica que non se contestase en tempo as alegacións remitidas pola Xunta? Eu digolle, e remítome ás contestacións anteriores que foron, polo que sei, dadas as ordes políticas oportunas para que se fixeron, e desde un punto de vista funcionarial e técnico non foi posible. Por diferentes circunstancias, parece ser. As ordes políticas foron dadas para que se fixesen as cousas en tempo e forma. Estame dicindo que políticamente este expediente consideraba como un expediente máis de trámite. Non era un expediente especial, entre comillas. Estolle dicindo, se me deixa terminar de respostar, e que, evidentemente, por diferentes cuestións de funcionarios, de imposibilidade técnica, vacación, etcétera, etcétera, non se puido... Metendo moi fondo, Non se puido... Estás te metendo moi fondo. Estás insinuando cousas moi potentes. Espera que pregunte eu. Tes unhas narices... Chamo a orden por primeira vez, non ten vostede a palabra. Se é tan amable, tome nota de... Total, que xustifica... No, pero deixeme rematar. Perdón. Pero, evidentemente, ainda que uns den as ordes políticas, e logo, técnicamente, non sexa posible facelo, quen ten que respostar de que eso non se fixera son os políticos. Isto que quede ben claro. Vale? En ese sentido, asumimos que non se fixo en tempo e forma, como é evidente. Non? Ben, pois, eu creo que, desde o noso punto de vista, o tempo que non se contestase en tempo as alegacións foi... Eu podo entender que haxa problemas técnicos, porque os pode haber, hainos moitas veces, e non son eu precisamente sospeitoso de non sabelo. Ahora ben, eu teño tido ao largo dos meus mandatos problemas non parecidos, pero similares. Eu, cando era un tema que me preocupaba especialmente, o cal, permítame a miña licencia política, dá a sensación de que non lle preocupaba moito a vostede ou que estaba no seu sitio, porque non sei se coincideu coas vacacións de vostede, non lle preocupaba moito o asunto, porque eu, cando viña un asunto que me preocupaba, nada máis chegar, puñía todos os santos en revolución.
E se non había técnicos da casa, contrataba fora, inda que fora por superurgencia. E inda que a interventora me puxera pegas, perdón, e inda que a interventora me puxera pegas por non haber para contratar unha asistencia técnica, contrataba igual, se levantaría o reparo, porque ese reparo si estaba justificado levantalo, porque, desde o meu punto de vista, porque a Xunta pide unha documentación e ti ves que estamos nun período estival, ao mellor hai algún problema técnico na casa porque non hai persoal suficiente ou que sexa, e resulta que agarras e non pides nada externo e deixades pasar o plazo e logo fora de plazo pedídelo e despois, inda fora de plazo, mandaderlle solo un acordo da Xunta de Goberno sin informe técnico. Non podía, polo menos un técnico da casa, acompañar ese acordo da Comisión do Goberno para que a Xunta de Galicia lle dera algo de visibilidade, algo de verosimilitude ao asunto, e non un informe, digamos, solo político. Preguntas, por favor, veña. Eu creo que fun claro decir que a responsabilidade é dos políticos. A pregunta desgloso ya. Como explica que despois xa de haber actuado negligentemente nese aspecto que vostede recoñece, como explica que as alegacións que contestaron vostedes as mandaron para lá cun acordo da Comisión do Goberno desnudo de todo, sin ningún informe justificativo? Como explica? Eu creo que xa o contestamos, evidentemente, e dígolle, volvo a insistirlle o mesmo, é dicir, había unha IVA, evidentemente, por esta cuestión, a que se acolleu a Xunta para non dar o NIL, e que o que dá a sensación é que, despois de ter toda a información completa, antes ou despois, a Xunta non estaba pola labor. E isto é así. Nos, señor concelleiro, non ten vostede a palabra. A vostede non lle quero chamar a orden, de acordo? Se tan amable. Non ten que disculparse que vostede é unha persona educada. Ademais, sempre, iso é cuestión que lle agradezco. Non é o caso de todos. E non me refiro ao Partido Popular. Entón, isto é así. É evidente que non se fixo, dende un punto de vista político, non me faga saludos fascistas que non che vou a dar a palabra. Non lle vou a dar a palabra. Tes turno de preguntas despois, porque as preguntas pode facer calquera concelleiro. Tranquilo que vai te axudar despois Juan José, sen dúbida ninguna. Non che fai falta, pero bueno, que despois contarelle a fábula da Arra e o Escorpión, que creo que lle vai gustar. E, polo tanto, eu como alcalde asumo que, dando as ordes oportunas para que se fixera, non se fixo estas alegacións en tempo e forma. Que eu creo, ao contrario de vostede, que non foron nin con moito fundamentais para que a Xunta non aprobase o NIL, porque eu creo que hai outro tipo de circunstancias polas que non querían aprobar o NIL de máis calado político. E vostede non o pode recoñecer aquí, pero vostede máis eu sabémoslo, non? Eu asegúrolle Bueno, usted asegúrame eso, eu asegúrolle... Pero vostede non pode acusar... Mire, eu aseguro que a Xunta creo que é o primeiro ENIL, porque a Xunta o que quere é que os concellos lle fagan ENILes, porque sin eles gastar un peso, fan os outros. Eu creo que é o primeiro ENIL que denega a Xunta de Galicia. Vostede quéreme dicir... Bueno, se non é o primeiro, é o primeiro. Pero que... É moi raro que denega un ENIL. Déxame un segundo. Eu que non entendo que a Xunta evidentemente dá algúns ENILs que temos aquí, con árbores de moitísimos menos anos, por exemplo, de 50 anos, e aquí, cando hai evidencia de que hai árbores de máis de 75 e algún de 150, que non o dei, pois é unha cousa rara. É unha cousa rara. Señor alcalde, vostede debió saber... Perdón, espera, sigo contestando isto. Despois, claro, vexo os recursos de outras organizacións independentes, que eu creo que nunca se meteron en isto, como a ADEGA, ou, quero dicir, non se meteron políticamente en isto, como a ADEGA, porque salmos catasós para vostedes... Eu pediu que me responda do seu, o que fagan outros... Déixeme, por favor, se é tan amable. Creo que estamos levando as cousas con bastante corrección. Tanto a ADEGA como o Petón do Lobo, eu creo que son, por exemplo, organizacións que non están politizadas en este sentido. Vostede cree que salvemos catasós, sí, co que respecta a este alcalde, non. Co que respecta a min. Pero non mo diga a min, home. Déixeme... Por que di que eu creo que creo? Respéteme, por favor. Vale. Pero claro, cando leo, por exemplo, o recurso do Petón do Lobo, que se dirixe directamente ao Servicio da Conservación de Pontevedra, no que di que se falsea a realidade ao negar a continuidade do bosque basándose en alegacións interesadas, esta é a expresión, interesadas dos propietarios e un ortorfo moi cuestionable. Bueno, sí, perdón, que hasta tiven que ir a ver no dicionario que era eso, mira que intento ser unha persona leída. Pois claro, o conxunto de todo eso que che leva é a mesma conclusión. Non había vontade política por parte da Xunta e acolléronse a un evidente erro deste goberno, de non ter as alegacións en tempo e forma, para decir o que lle interesaba con esta cuestión. Seguramente, ou presuntamente, non o sei, non afirmo, deixo no aire, presionado por algún poder fáctico que ten moito peso neste país, e que
quere meter esa liña como sexa por encima da Fraga das Casas Vellas e que non quere asumir un necesario soterramento porque non lle convén dende un punto de vista económico, porque dende un punto de vista técnico podía facelo perfectamente. Podo? Claro. Mire, a Xunta pídelle que contemplen a autorización dos propietarios. Vostede sabe que os propietarios mayoritarios son os que están en contra. Máis do 30%, máis ou menos 30%, vostede sabe que son os que non están de acordo. A propia Xunta lle dice que facer un enil de costas aos propietarios que técnicamente é imposible. Vostede, no, pero, a ver, a mí non me respondan. Se vostedes creen que é factible facelo, ala vostedes. Eu simplemente xa para ir rematando... Digo unha cousa, a este respecto que dixo dos propietarios, hai unha cousa que é o interés xeral. Sí, claro. E nós, pero uso... igual que... Ao contrario, é que eu estou recriminando eso. Este goberno o que di é que, a pesares dos respetabilísimos intereses particulares dos propietarios, incluso dos que cambiaron de opinión en tempo récord despois de liderar isto, que eu respeto... No, pero esos non cambiaron de opinión, Pero, que eu respeto... Eu creo que temos mala información. Cambiaron de opinión en tempo récord. Hai dous propietarios que teñen máis ou menos o 30%. Perdón, quero rematar. É dicir, respetando as posturas de todo o mundo, que son respetabilísimas, insisto, e cada un pode ter a súa opinión, hai unha cousa que ten que defender este goberno, como estou seguro que en moitas ocasións defenderon vostedes, que é o interés xeral. Este goberno tomou a decisión política de ata as últimas consecuencias, cos erros que pode cometer, defender a permanencia da Fraga das Casas Vellas. E así seguiremos, ata o último extremo. Eu a vostedes non os vin en esa trincheira. Non os vin en esa trincheira, é evidente. Agora, está ben que veñan aquí a facer política porque iso é lexítimo, claro. Mire, o movemento demostrase andando. Non ve como vostedes son antítesis do que é a legalidade moral política. Porque como poden dicir, como poden afirmar sin ruborizarse que o que queren é unha cousa e, en vez de poñer os medios para conseguir esa cousa, poñen un medio ao contrario. É que eu non o dou entendido. As miñas entendeidas non dan máis. Vostedes dicen que van estar nesa trincheira. En que trincheira? Van estar na trincheira de que? De non lle mandar a documentación e que quere que lle den por ciencia infusa un enil. É que vostedes reconocen que houbo, nin lle contestaron as alegacións, que é imperdonable. Políticamente é imperdonable que non contestaran as alegacións. Deronlle 15 días, pediron unha prórroga fora de plazo. Polo menos pidan a prórroga dentro de plazo e encarguen un informe técnico. Por lo tanto, é imperdonable. Que vostede políticamente me diga que quero enil non é creíble, non é creíble. Iso sí, valerá ya algúns membros da plataforma Salvemos Catasós, eles saberán polo que... Veo que da cuestión, eso que ollo se sona a vostede, meterlle o dedo no ollo, como lle gusta esa expresión vostede, a Salvemos Catasós. Hombre, mire, evidente. Pero mire, vostede como valora... Perdón, pero fale vostede con eles. Colle, reúnase con Salvemos Catasós e dígalle todo isto que nos está dicindo a nós. Non, mire, eu falo porque eu creo que aquí de cuestión é isto. Eu falo aquí no pleno donde estamos os lexítimos representantes do povo. Eu non teño por falar con ninguén. Mire, eu fagolle unha pregunta precisamente a ese fío. Vostede como valora que nada máis a Xunta denegarlles o enil de unha roda de prensa conxunta, vergoñenta, a concelleira delegada. No, pero a roda de prensa é vergoñenta, non o resto. Unha roda de prensa amparados por membro da plataforma cando vostedes son os responsables de que eso non se lle concedera. O sea, como poden ter a cara dura política de agarrar e chamar a unhas persoas que probablemente estén por altruismo intentando fazer o mellor desde o seu punto de vista e chámanos aquí para utilizalos políticamente dunha maneira vil, utilizalos políticamente dunha maneira vil e mezquina. Chámanos aquí para dar unha roda de prensa conxunta, perdón, para dar unha roda... Vostede imagínase por un asomo que a Xunta de Galicia, cando hai un recurso do Constitucional sobre algún tema e lle votan abaixo, como tantos lle votaron, como algúns lle votaron, que co colectivo afectado comparecer ao conselleiro de turno, digamos, para respaldar esa actuación. Non é de recibo. Mire, eu creo que hai que diferenciar o que é políticamente correcto do que non é políticamente correcto. Se vostedes teñen que dicir algo da Xunta de Galicia, que lle denegou o enil, dígano políticamente que é a súa responsabilidade e non intenten cubrir as súas eivas metendo
cizaña e intentando meter xente inocente que non ten culpa ninguna, porque asegúrolle que esa xente que está na plataforma Salvemos Catasós houberan estado bastante, están moitos deles en desacordo co que fixo a Casal de Rei. Non teña ninguna dúbida, é da cacicada que fixo este goberno contratando a unha adláter política dunha maneira caciquil. Dunha maneira caciquil. E, polo tanto, eu creo que a plataforma Salvemos Catasós vostedes deberían deixar de instrumentalizala políticamente, porque están abusando deles e da súa boa fe. Ustedes están abusando da boa fe de Salvemos Catasós. Estános intentando utilizar dunha maneira. Entón eu pregunto, a vostede parecelle normal que a roda de prensa que tiña que dar este Concello para explicar que a Xunta lle degou a Nil, que vostedes colleran de bastón a plataforma Salvemos Catasós sin explicarlle o porqué lle denegou? Ou é que a plataforma xa sabía por que lle denegara o Enil? Sabía a plataforma ese día? Non creo. Podo contestar? Sí, claro. Bueno, eu creo que ahora finalmente dimos no que dá cuestión, non? É dicir, o doidos que están vostedes coa plataforma Salvemos Catasós, que ademais... Non, con vostedes, non coa plataforma. A ver, estou respetando os turnos, por favor, respéteme que cando fale. E este é o que dá cuestión. Sen ningún xénero de dúbidas, digo da petición de comparecencia, non do tema de por que se dá o Enil ou non. A plataforma Salvemos Catasós ese día veu aquí, explicáronse as cousas, se non lembro mal, e quixeron estar con nós na rolda de prensa. Isto é así. E asegúrolle que di, no, que hai xente da plataforma Salvemos Catasós que teñen bastante mellor concepto de nós que de vostede. Ainda o podemos ver onte en redes sociais. Pero bastante mellor. O cal é lóxico. Porque, digolle... Se montaron vostedes... Sí, eu montei eu moitísimo. Eu sobre todo... dúdas todos. Sí, Pepe, eu sobre todo, montei a plataforma sí, como ti sabes. É que, evidentemente, ante un goberno que cos seus erros está por salvar a fraga de Casas Vellas e outro anterior goberno que dende 2013, cando tiña que facer algo, non fixo nada, teñen claro do lado que teñen que estar. E cando metemos a pata en algo, os primeiros en botarnos a bronca, con toda razón, son eles, claro. Evidentemente. Nós se metemos a pata en este proceso en algo... Pois eu non vin. Díxeme. Pero botanlle a bronca a vostedes. Eu non dixen que... Eu non vin ninguna reclamación de Salvemos Catasós contra vostedes por non contestar en tempo e forma. O sea que lles parece normal, eh? O sea que Salvemos Catasós botalle a bronca a vostedes. Gustaríame que me respetase, por favor. Gustaríame que respetase, por favor. De acordo? Vale. É dicir, cando en este proceso algo non vai polo vieiro que ten que ver, a plataforma Salvemos Catasós traslada ao goberno a súa opinión sobre diferentes temas. Entre outras cousas porque temos un obxectivo final, que é salvar a fraga das Casas Vellas. E con vostedes seguramente, que eu saiba, nunca tiveron un especial feeling político, porque seguramente notaron, como o resto da ciudadanía, incluso votantes convencidos, bueno, sei non, votantes seus que se seguiránlles votando incondicionalmente, pero que saben que en este tema non estiveron á altura das circunstancias de traballar para salvaguardar un espazo natural e medioambiental tan importante para o futuro deste Concello. E esta é a miña opinión. Ten alguna pregunta máis? Sí. Non me terxiverse o que eu digo, porque a interpretación que vostede dá non é a que lle dou eu. Eu creo, vostede dixo que a plataforma Salvemos Catasós que cando ten que tirarlle das orellas que lle tira en privado. Porque a plataforma cando nos quere dicir algo PP non nos di en privado. Que pasa? Vostede dillo privado e no público non di nada. O sea, a plataforma Salvemos Catasós ve ben que vostedes non lle mandaran o estudio feito por Quitián, ve ben que non lle mandaran o informe do Valedor do Pobo, ve ben que non lle mandaran o informe do Consello de Cultura Galega, ve ben que non contestaran en tempo e forma. Quéreme dicir que a plataforma ve ben iso? Sabe que non. Que ocurre? Dixo algo a plataforma con respecto a iso? Non. Por que? Porque non lle contaron a verdad. Utilizáronos políticamente. Dende que estudiei... Se lle contaran a verdad... Escoíteme. Dende que estudiei Dereito Natural, a min mereceme moito respeto ás interpretacións expansivas. Eso está moi ben, pero aquí da cuestión é outro, evidentemente. Vostede pode interpretar expansivamente o que queire, leválo ao seu rego, que pareceme lóxico, pero a realidade é outra. Entón, polo tanto, eu creo que non teño máis que dicir a ese respecto. Mire, eu creo que vostedes, para terminar, fago a última pregunta, porque eu creo que, xa nin seguira pregunta, remato isto cunha reflexión sobre o que interpreto da comparecencia. A comparecencia, lonxe de aclararnos dúbidas,
o que nos meteu aínda en dúbidas máis profundas. Eu creo que fixeron unha burda utilización política do tema do Enil, é o que penso. Estou convencido, ou sea, antes non estaba tan convencido como estou agora, de que vostedes o que realmente queren é que non se aprobe o Enil, porque senón non poden actuar tan neglixentemente, porque non me cadra que sexan tan incompetentes. Por lo tanto, eu creo que por acción ou por omisión, desde logo, non fixeron os deberes que tiñan que facer. E mira unha cousa, eu remato a miña intervención dicíndolle: se vostedes non actúan, imos lle dar un marxe, imos actuar nós, con respecto a Enil. Entón, se vostedes non actúan, imos actuar nós. Nós vamos lle deixar un marxe para que vostedes negocien, fagan o que teñan que facer. Pero se vostedes non actúen, imos actuar nós. Porque xa está ben de botarnos a nós culpa e vostedes non facer o mínimo que hai que facer para conseguir uns obxectivos. Queda claro que son un goberno que non se preocupou para nada, en serio, do Enil, porque se non farían de outra maneira totalmente distinta. Gracias. Ben, eu remato a súa intervención dicindo que é evidente que a vostedes o que lle doe é a presunta utilización política, por eso levan este tema a pleno, máis porque lles importa o Enil. Punto 1. Punto 2, decirlle que na medida das súas posibilidades e cando lle interesa a vostede vai a Xunta, que vaya e que axude co tema do Enil. Nós estamos dispostos, o que nos interesa é salvar a fraga das casas vellas. E se agora, anos despois, se quere subir este barco, é ben recibido. Vostede representa a moitos lalinenses que incluso están en contra do que fixeron vostedes a este respecto. E punto 3, leccións de moral despois de 7 anos nos que vostedes xa tiñan que ter tomado medidas con isto dende o 2013, e asténdose en 2 plenos, tanto no pleno da aprobación do Enil como no pleno extraordinario de outro día por recurso de alzada, leccións de moral a este respecto dos señores do Partido Popular. En outras cousas sí, faltaría máis, pero a este goberno con respecto á fraga das casas vellas, vostedes a día de hoxe ningunha. Señor Cruz. Bueno, informarlle preventivamente para que poida ter unha exposición como vostede desexe, que pode facer, faltaría máis as preguntas que queira, pero que, como consideramos, tomando as súas palabras do anterior pleno, que o tema lle queda moi grande, nós non lle imos contestar absolutamente a nada a vostede, pero faga as preguntas que queira. Tendo en conta que xa estou apercibido por primeira vez, non te tente o demo a expulsarme deste pleno. Non te tente o demo, Ojito. É claro que prefiero que non me contestes agora, pero vasme contestar por escrito a todo. Oíchesme? Sí, sí. Vale? Sí, sí. Vamos a empezar expoñendo que para nada fai falta que veña o tema do recurso de alzada a este pleno. Outra deixadez máis. Outros 4.000 euros máis tirados á basura. Xo aclararemos se fai falta onde faga falta. A pregunta sinxela no Enil é a máis fácil de todas. Como é posible que nunha cousa tan importante para o alcalde e para Celia Alonso non se responda en plazo? Iso sí que é serio, non? Mire, señor, estou dicindo que me queda grande negociar coa Diputación, como lle queda a vostede. A vostede tamén lle queda grande. Hoxe a mesmo acaba de perder unha subvención de 200.000 euros. Vostede é un sinvergüenza político. Quédame grande porque eu son de aí de Muimenta. En Muimenta non temos a sorte de conocer os fillos dos ricos que conocestes vos. Esa é a pouca sorte que teño eu. E moitos veciños. Vos, os que tuvestes a sorte de poder estar e codearvos con certa xente de poder, tedes máis xente coñecida. Eu non son capaz de negociar con Fenosa, nunca falei con Feijóo, nunca falei ca presidenta de Diputación, pero vamos de aclarar cantas veces falou algún dos concelleiros que está aquí, cantas veces se dirixeu algún dos concelleiros que está aquí á Xunta para facer o seu traballo. Habémolo de aclarar. E ben aclarado. Mire, vou leelas como sempre leo para que despois vostede me conteste como me contesta. Claro que se van a aclarar as cousas en sitios, sí. Que o atento demo a vostede a expulsarme deste pleno.
A ver se me vai expulsar. Que vai pasar se por culpa vosa, señor Cuíña e señora Celia, se rexeita o recurso do Enil? Que vai pasar? Ides ir tomar unhos viños por la liña adiante? Ou ides ir recoller cogumelos por ali á finca dos propietarios? Pode o alcalde darme, solicito ao alcalde que me faga un informe xurídico desta casa sobre as posibles consecuencias económicas para os propietarios, para cos propietarios. As posibles consecuencias económicas para esta casa e para todos os lalinenses. Sí, para todos os lalinenses. Creo, señor alcalde, que Celia Alonso xestionou ben o Enil? Vaille pedir algunha vez a dimisión a Celia Alonso? Vai propoñer vostede a Celia Alonso para a Lalinense do ano tamén? Dixo Cuíña que cando os técnicos non fan ben as cousas, a responsabilidade é dos políticos. Que técnicos non fixeron ben as cousas logo? Díganos a ver que técnico, cal foi o que non fixo ben as cousas? Se non fixo ben as cousas, eu pido que se tomen medidas contra el. Vostede está dicindo aquí que técnicos non fan ben as cousas. Eu exixo que se cumpla a lei. Exixo que se depuren as responsabilidades, sexan técnicas ou políticas. Foron os técnicos da Xunta, logo, que fixeron malas cousas. Claro, Casal de Rei e Celia Alonso fixeronas ben, non? Eses de maravilla. Fixeron ben Casal de Rei e Celia Alonso as cousas? Fixeronas mal os técnicos da Xunta? Ou os técnicos do Concello? Identifíquemos. Está insinuando o alcalde prevaricación por parte da Xunta? Está insinuando eso? Hai rexistro das veces que foi ás Fragas Celia Alonso dar un paseo por ali ou non veu nunca? Fixos un traballo serio? Quen controlou o traballo de Casal de Rei? Que funcionario estuvo con el e cantos expedientes abriron neste motivo? Agora xa di o alcalde de Lalín si ao soterramento? Nunca dixo non? Vostede nunca dixo non ao soterramento? Algún membro do seu goberno non dixo non ao soterramento? Quero saber cantas veces Celia Alonso foi a Santiago polo tema do Enil. Pode darnos copia das solicitudes formais feitas ante a Xunta solicitando audiencia polo tema do Enil? Cantas solicitudes de audiencia nos pode enseñar? É verdade que técnicos da casa lles dixeron a vostedes que informarían en contra do Enil? Vostedes alegaron que non había persoal? Estaba Paco Guerra de vacacións ou traballando? Se hai un interés xeral, por que non se compran e se expropian os terreos? Por que non se fixo o EDUSI centrado nesta cuestión? Algúnha cuestión podería entrar aí. Está moi cerquiña do casco urbano. Ou outras axudas europeas. A día de hoxe é obvio que a ninguén se lle escapa que Salvemos Catasós está politizada. Eu afirmo neste pleno que membros de Salvemos Catasós insinuaron, moito máis que insinuaron, que o PP e Pepe Crespo estaba untado. O señor alcalde cree
que o PP ou Pepe Crespo están untados, limítense a escribir e a contestar. Se creen que hai prevaricación, por que non se denuncia? Se cree que estou falando eu. Chamo a orden por segunda vez. Atrévete a expulsarme deste pleno. Eu só quero decir con este tema unha cousa importante, aparte do energúmeno político que estamos escoitando, que o señor Crespo Iglesias, no que a min respecta, non considero eso en ningún caso, en ninguna circunstancia, que quede ben claro. Eu, isto é o que o meu goberno exactamente igual, eu digo porque aquí, polo que parece, vale todo. Entendo que non hai máis preguntas. Moi ben, pois fin da comparecencia. Entendo que non hai máis preguntas. Non, eu non quero... Tomamos a decisión política, non lle... Sí. Sí, contestámoslle por escrito, ben, se é posible. Pero podemos acollarnos ao dereito de non contestar, me parece, non? De un dereito constitucional, de non contestar. A vostedes contestámoslle e, claro... Acollémonos ao dereito constitucional de non contestarlle a él e a vostedes, sí, de acordo. Decir unha cousa, todos estamos, consideramos, polo señor Crespo que dixo que é unha auténtica barbaridade, e pedimos disculpas polo que se escoitou neste pleno, vale, Pepe, porque... Non é que... Non é defenderte, non é defenderte. É dicir que non vale todo, joder. Non defender. Non hai que defender nada, aí. Parece que algo que me podía ofender moito non me ofende nada. Sabe por qué? Porque eu sei quen dixo eso. O que pasa é que non teño pruebas para leválo ao xulgado. Pero eu sei quen dixo eso. Pero en esta sala non. É o que se está facendo, ele estáse facendo eco de algúns fenómenos que sí que daban a entender que si nós estábamos tocados por Fenosa. Entende? E iso, vostede deberían saber de onde ven. Eu sei que o saben. Así que eu non lle tomo mal, Eu que lle tomo mal é precisamente os que pariron eso. E vostedes saben perfectamente quen son, en moitos casos apoiarnos e reforzarnos. E iso que non vale todo, efectivamente. Porque ás veces cando oímos unha crítica moi exacerbada do contrario, parece que se nos alegra o corazón, pero, a ver, eu creo que hai que ter unha mesura razonable, entendes? Porque a xente fala... Sin ir máis lexos, se miran as redes sociais donde, pois verían que dentro dos santos inocentes hai algún que se preocupa especialmente da miña persoa. Eu que vexo que nos santos inocentes vale calquera cousa, sí. Sí. Polo que se ve. Pero vale calquera cousa, pero... Ten algo máis que decir a este respecto? Veña. Vou solicitar á Policía Local a presencia dunha parexa da Guardia Civil para tan pronto sexa expulsado deste pleno cursar denuncia contra o señor alcalde por non deixarme ter os dereitos como cidadán e como concelleiro. Dios mío, como está. Algo máis? Deste da comparecencia, alguna pregunta máis? Ten? Digo, se ten alguna pregunta máis. Acabo de decir así, prosigue. Vale. Seguinte punto, señor secretario. Sí. Punto número 7. Solicitud de comparecencia do señor alcalde ante o pleno a petición propia en relación coa solicitud dunha auditoría sobre problemas en varios edificios municipais. Ben, isto é unha cuestión clara. Estes días en prensa estiven vendo como o Partido Popular o tomaba como unha especie de ataque. Eu non teño esta intención. Cando sexa a comparecencia creo que quedará ben claro, non quero hacer ardid político deste tema, aínda que estes días atacaronnos pola cuestión do auditorio, entendo eso que eso é política, pero sí creo que hai que dar conta, por así decirlo, da situación na que están diferentes edificios municipais para que o saiba a ciudadanía e das medidas para o seu mantemento ou reparación que hai que tomar. Eu comprométome ante este pleno a non facer ardid político desto e non sacar cuestións para intentar danar a
a xestión do goberno anterior, pero quero comparecer para que a ciudadanía teña ben claro como están unha gran parte deles e as medidas que hai que tomar, e quero facelo en pleno porque, como moi ben dixo o señor Crespo Iglesias, representa ao povo de Lalín este pleno, non? E, polo tanto, insisto que me comprometo a que non sexa unha cuestión de ataque político, este é o meu compromiso, pero sí quero dar conta, despois de que me pasan os informes os técnicos, de como están os diferentes edificios municipais. A partir de aí, eu creo que se o teñen a ben que aprobemos esta comparecencia, podemos falar polo miúdo no seguinte pleno, despois de como non pode ser de outro xeito escoitar a súa opinión a este respecto. Ben, nós por principio non imos votar nunca en contra de ninguna comparecencia, salvo que sea algo que consideremos que atente aos dereitos constitucionais de calquer concelleiro, que non é o caso, polo tanto, que queira comparecer vostede ten todo o dereito do mundo, faltaría máis. Nós entendemos que é para correr unha cortina de fume sobre outra comparecencia que pedimos nós, porque además, curiosamente, dixo que iría comparecer despois de que nós pedimos a comparecencia polo tema de Bustelos. Ten a miña palabra de que non. Non, pero non se preocupe, porque además as comparecencias sabe vostede como son. Vostede explica o que considera oportuno e a oposición pregunta o que lle dá a gana. Por tanto, non se preocupe que eu farei as preguntas pertinentes e non teña ninguna dúbida. Estamos a favor da comparecencia. E insisto que verán vostedes como non vai haber elementos de ataque político en isto. Quero dicir, se vostedes me atacan a mí, eu teño que defenderme, lóxicamente, pero non é a miña intención, de acordo? Señor Cruz, ten algo que decir a este respecto? Ou me vai facer o xesto este... Eso, vale. Adiante. Voume reservar, podo falar? Sí, claro. Voume reservar para os rogos. Vale. Vale. Moi ben. Procedemos á votación, votos a favor da comparecencia. Entendo que é unanimidade. Seguinte punto. Moción do Grupo de Goberno para solicitarlle á Consellería de Educación que realice as actuaciones de mellora necesarias no pabillón de Vilatuse e que se instale unha escalera de emerxencias no Colexio Vicente Arias de la Maza. Lara. Bo día. Ben, como poden ler na moción que presentamos dende o Goberno, é unha moción na que hai dous acordos. Por unha parte, solicitamos a Xunta de Galicia o arranxo do pabillón do auditorio, do pabillón do Colexio de Vilatuse, e por outra parte, volvemos solicitar algo que xa solicitamos no mes de xullo, que é a instalación dunha escalera de emerxencia no mesmo colexio. Non sei se tiveron a oportunidade de visitar o pabillón do Colexio de Vilatuse, porque despois do temporal, non deste último, senón do anterior, o estado no que quedou o pabillón foi deplorable, sen dúbida. É un pabillón que xa ten unha serie de carencias dende hai bastantes anos e con este temporal pois empeorou a súa situación. Se teñen a oportunidade de chegarse ali, as paredes están nun estado de insalubridade total, porque están cheas de mofo e de cor verde, é dicir, unha situación moi deplorable, sobre todo porque, tendo en conta que esas instalacións son utilizadas por nenos e nenas e tamén por outros usuarios que empregan o pabillón para outro tipo de usos. Dende a AMPA do Colexio de Vilatuse tamén solicitan estas dúas peticións que facemos dende aquí, é dicir, que non únicamente o Goberno solicitamos a Xunta estas melloras, senón que ademais facémonos eco da solicitude por parte da AMPA e por parte da comunidade educativa do propio colexio. Tanto o arranxo do pabillón como, por outra parte, a instalación da escalera. A instalación da escalera, como xa recalquei, foi algo que solicitamos xa no mes de xullo. A Consellería nesequera nos deu resposta e seguimos con esta petición, porque, como todos e todas saben, este tipo de arranxos non lle compete o propio Concello, porque os traballos a nivel educativo do propio Concello son exclusivamente de mantemento e non de investimento. Por iso teremos esta moción aquí,
para que a Consellería, de alguna forma, por lo menos que nos responda, porque ata agora non obtivemos resposta en ningún momento en relación á escalera de emerxencia. Repito que esta non é unha petición única e exclusiva do Goberno, senón que é unha petición da propia comunidade educativa e da AMPA. De feito, a propia AMPA, cando nos reunimos Miguel Medela máis eu, dixeron que estaban dispostos a falar directamente co conselleiro para que visitase o pabillón durante unha visita que tiña a DOADE o conselleiro. Non sei se chegou a visitar o pabillón ou non, pero sei que a AMPA quere que a Consellería se faga cargo e facer notar na Consellería estas carencias. E nada máis. Partido Popular. Perdón, lembro que xa estamos coa cuestión do tempo, vale? Que ten 5 minutos. Bos días. Ben, como dixo a señora Lara, nesta moción vemos dúas partes moi diferentes que presentan dúas casuísticas diferentes. Nós estamos de acordo no da escalera de incendios. De feito, a Asociación de Pais tamén se puxo en contacto connosco e nos fixo chegar esta petición que lla transmitimos á Consellería. O que sí, a Consellería tuvo que mandar algún técnico para analizar o tema. O mellor entende que non é obligatoria esa escaleira. Xa decimos, nós estamos totalmente de acordo con esta petición. De feito, xa votamos a favor no anterior pleno desta moción. Por outra parte, temos o do pabellón, que aí sí que non lle topamos o sentido que vostedes nos indican na moción. Dígolle porque os arranxos e o mantemento que ten que ter o pabellón son competencia municipal, e o pabellón é de titularidade municipal. Imaginamos que, como xa dixo vostede, entenden que é titularidade municipal. Neste caso, a superficie de xogo do pabillón construíuna o Concello. Posteriormente, o Concello pideu á Consellería colocarlle unha cuberta. E, en último lugar, fixéronse o que son as paredes de ladrillo, de bloque, exacto. Por tanto, nós os arranxos e o mantemento entendemos que son responsabilidade directa do Concello de Lalín. De feito, en 8 días, vostedes son capaces de cambiar de opinión. É dicir, o 12 de decembro, nunha emisora e na prensa, o concelleiro Miguel Medela di, e vou ler textualmente: desde el propio Concello lalinense explicaban que el problema padecido en el Colegio de Vilatuxe permanece desde hace tiempo y el Ayuntamiento, en coordinación con la Xunta de Galicia, tratarán de repararlo. Repito, el Ayuntamiento, en coordinación con la Xunta de Galicia, tratarán de repararlo. El concejal Miguel Medela, en declaraciones a Radio Voz, explicaba que los canalones del gimnasio, tapados con hojas tras un otoño sin lluvias, acabaron por rebosar entrando agua al interior de la instalación. Repito, que los canalones del gimnasio, tapados con hojas tras un otoño sin lluvias, acabaron por rebosar entrando agua al interior de la instalación. O que o 12 de decembro, era unha responsabilidade do Concello, múdase o 20 de decembro que presentan a moción a unha responsabilidade da Xunta de Galicia. Entonces, aí non temos moi claro, primeiro din unha cousa, despois din outra, como sempre. Entonces, eu xa imagino que ou lle metiron a prensa anteriormente ou lle minten a prensa agora, non sei ustedes que pretenden. Eu creo que a súa responsabilidade é que teñen que acometer vostedes esa obra. Sí. Algo máis? Non. Gracias. Para a primeira intervención. Concelleira, unha cousa máis? Sí, eu quería aclarar unha serie de puntos. É dicir, aquí a contradición creo que somente ven vostedes, porque efectivamente a limpeza de canalóns é algo que sí que lle corresponde ao propio Concello, e o seu mantemento, dende logo que sí, faz a limpeza de canalóns en todos os centros educativos de aquí e nos outros espacios municipais, e iso fíxose. É dicir, está claro que o que son traballos de mantemento, como pode ser ese, fanse porque, basicamente, eu, como Concelleira de Educación, estou facendo ese tipo de traballos de mantemento. Coordinando, que obviamente non nos fago eu. O que quero decir é que o arranxo
do propio pabellón municipal é un investimento moi grande e dentro do propio centro educativo, a propia dirección do centro educativo entende que é un traballo que lle compete á propia Xunta de Galicia, do propio centro educativo, e son profesionais, a directiva dos centros educativos son profesionais que saben perfectamente a quen lle compete, a quen non lle compete os traballos de arranxo ou mantemento de determinadas instalacións municipais. E seino porque eu traballo man a man con eles e cando hai algún tipo de petición que sabe que se nos escapa ao Concello por non ser competencia nosa, xa nin sequera non lo solicitan, senón que únicamente non lo poñen en riba da mesa para que sexamos conscientes e saibamos que hai ese problema, que é o caso do pabillón, por iso nos achegamos ata ali. E logo, por outra parte, o que sí que quería aclarar é que, en canto á escaleira de emerxencias, é certo que o técnico da Xunta estivo no centro en varias ocasións. En unha desas ocasións, incluso, a propia directora chamouno estando eu presente, que foi cando houve incendio nunha das aulas. Un incendio que, menos mal, que estaba ali o conserxe nese momento e que era verán, porque de outra maneira, se chegan a estar alumnado aí, as consecuencias ian ser fatais, porque ademais como non hai escaleras de emerxencia, non hai posibilidade de evacuación da segunda planta do colexio. Vale, a resposta do técnico da Xunta é a seguinte, que non sei como vostedes poden ver esta resposta, e é que como o colexio foi construído no 72, e no 72 non se solicitaba plan de evacuación, pois todo está ben. Estamos no ano 2017. Esa é a resposta do técnico. É a resposta do técnico porque foi algo que me dixo a propia directora e é a resposta que o técnico lle deu estando eu presente ese día. Nada máis. Raquel, tes 3 minutos. Vale. Vamos a ver, como explico? Eu creo que vostedes teñen que saber que reparacións teñen que acometer e que non. Nadie lle ten que decir que teñen que facer. Vostedes son os responsables de saber que obras teñen que acometer con cargo ao Concello de Lalín. Neste caso, non sei se, a mellor non nos recorda, no ano 2005, nós fixemos no Xesús Golmar unha mellora, porque naquel ano había cartos suficientes. Entonces, nunha xunta de goberno aprobouse o cambio de pavimento da pista e aprobouse con cargo a un plan de acción municipal da Diputación, 59.000 euros. Eso fíxose no ano 2005, e fixo o Concello. É outra cousa. Eu non me vou a meter no tema do que din os técnicos. Os técnicos son os competentes para saber se hai que poñer a escaleira de incendios ou nós. Nós estamos a favor de poñela, nada máis. Pero nós entendemos que no caso do pabellón non ten que acometelo a Xunta, ten que acometelo o Concello de Lalín. Competición de axudas a outros organismos, a quen queiran vostedes, pero ten que ser o Concello de Lalín porque a titularidade do pabellón é do Concello de Lalín. E se queren nos propoñemos unha transaccional, xa digo, vamos a votar a favor, que nos apoyen ou non a transaccional, pero nos propoñémoslle cambiar o primer punto e poñer instar o Concello de Lalín como titular do pabellón de Vilatuxe a que proceda a activar os trámites administrativos necesarios para acometer as actuacións urxentes de mellora e acondicionamento necesarios do pabellón Vicente Arias de la Maza para evitar que se produzcan filtracións de auga cando chove. Non sei se non lo aceptan ou non. O que diga a concelleira. Nos, de todas formas, estamos a favor. É que nos instarnos a nos é un pouco raro, Raquel, entendes? Xa, pero xa se teñen instado máis veces. Entonces outra máis non queda fora de lugar. Vamos a ver, eu aquí non o vexo. Non o vexo, vale. Bueno, pois entón xa lle anuncio que para o próximo pleno traemos unha outra moción con cargo ao plan concellos. Vamos a intentar vivir con eso, vale, gracias. Perfecto. Tamén decirlle que evidentemente a vostedes o que lles doe foi manifestacións públicas que fixeron significados membros da AMPA dicindo que a cuberta que fixo a Xunta de Galicia no seu momento que fora unha chapuza e que de aqueles pós veñen esta lama, non? E é evidente que isto que, aparte, xente que non son precisamente próxima a nós, é que din claramente que a Xunta fixo unha chapuza ali en Vilatuxe, que vostede, que aparte desa parroquia, creo que está empadronada nesa parroquia... Estudiei nese colexio. Estudiei nese colexio. Que estudiou nese colexio, que é un dato que non sabía, máis ao meu favor, deberíalle preocupar especialmente se a Xunta de Galicia, quen goberne, como se é Pablo Iglesias, fai unha chapuza con
co pabellón, coa cuberta do pabellón de Vilatuxe debería lle preocupar e non intentar desviar a atención. Pero que nós imos a cumplir a nosa responsabilidade aí. Podes telo claro, Pincho, pero o que me preocupa é a defensa numantina do indefendible por parte da Xunta de Galicia. E non é un intento de ataque á Xunta de Galicia, queremos que o resolvan, pero que están dicindo claramente xente da AMPA, non ningún político, xente da AMPA, que a cuberta que fixo a Xunta dende o primeiro día foi unha chapuza que non funcionou ben. E non o digo eu, e vostede sabe que estou dicindo a verdade, a que sí. Xente da AMPA, e non precisamente palmeiros deste goberno, por así decirlo, non? Entón, claro, esta é a cuestión, vale? Non. Sí que hai. E tamén tiñas, algún, non tes. Bueno, Non tes palmeiras. eu creo que nos entendimos. Xente que non é sospeitosa, como antes acusaban a plata... Veña. Bueno. Si estás... Pepe, estás falando conmigo, coñecémonos ben, Oiches, pero isto de estes son meus, estes son seus, estás falando conmigo, Vale. Digo que estás falando conmigo, que te coñezo ben, Vale. Sí, claro. Pero en política levo 2 días, Pescoita, sí, pero eu en política levo 2 días, Ti levas moitos anos. E isto de meus e teus, non sei se te sona de algo a ti, pero bueno. Non te falo. O que, perdón? Bueno, vale. E máis cousas. Veña. Veña, sí. Como era aquilo de pulpo como animal de compañía? Pois ímolo admitir. Veña. Non sei que di a concelleira se quere aceptar a transaccional ou non, o que decida ela. Non. Polo menos, se está na miña man o de non instarnos a nós mesmos, pois non. Vale. Pois, entón, procedemos a votar a moción. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 9. Solicitud do Partido Popular de comparecencia do alcalde, don Rafael Cuíña, polo derrubamento da ponte de Bustelos, o expediente que se tramitou para a contratación da dita obra. A verdade é que vou levar unha temporada que vou pasar moi ben neste pleno. Bueno, adiante, señores do Partido Popular. Non sei quen vai falar. En teléfono sonando, non sei quen. Quen fala deste tema? A ver. Non, falo eu. Adiante. Pensei que ia falar Pincho. Bueno, xa adelantamos antes que nos que pedimos a comparecencia do alcalde precisamente por facer as cousas a destempo. Male a que un temporal é capaz de levar calquer cousa e tamén incluso unha ponte, aínda que teña defeutos. O problema é cando se fan as cousas a salto de mata. Por iso pedimos a comparecencia. Eu decirlle simplemente a este respecto que comparezco encantado que faga falta, punto 1. E punto 2, pregarlles que en prensa non me atribúan declaracións que eu non fago. Que non? Que non me atribúan declaracións que eu non fago. Porque estiveron atribuíndome sobre o proceso técnico, sobre que se estaban rematadas as obras, sobre se non sei que non sei canto, e eu non fixen ese tipo de declaracións nunca, que podía facelas perfectamente. Eu si dixen que tive unha chamada, non sei que domingo foi, e que me dixeron que se caera a ponte en unhas condicións meteorolóxicas extremas. Foi o único que creo que falei deste tema. Non ten maior importancia, pero non me atribúan declaracións que eu non fixen se son tan amables. Non pasa nada. Só aclaramos o pleno que ven. Quero decir que non ten maior importancia. Só aclaramos no pleno que ven. Pero creo que é o xusto, de acordo? Debería quedar todo aclarado no pleno. Sí, ou casi todo. Seguinte, bueno, votos a favor da comparecencia, entendo que unanimidade. Seguinte punto. Punto número 10. Moción do Partido Popular solicitando o acondicionamento de camiños en Vilasoa e a Veiga e o ancheado de acceso a Pradusado. Polo micro encendido entendo que Antonio ten 8 minutos. Moitas gracias. Bo día. Bo día. Preséntase esta moción para intentar, na maneira do posible,
mellorar as condicións da vida da xente do noso rural. Hoxe referímonos a 3 lugares de 3 parroquias despois de casi 3 anos transcurridos de ser gobernados por un alcalde que nas súas primeiras intervencións dixo que o rural estaba abandonado e que el iba a mirar moito polo rural. Agora prácticamente xa o ten esquecido. Falamos de 3 lugares e de 3 situacións ou situacións distintas, pero non por eso pouco importantes para os veciños que teñen que sufrir as consecuencias do abandono por parte deste concello. En primeiro lugar, falamos do camiño de Vilasoa a Mendoiro, camiño polo que o concello foi condenado a recuperar o uso público e máis a pagar as costas, por non defender os intereses de todos os veciños. Consideramos que debe proceder ao seu asfaltado e acabar así un proceso que non debera de haberse producido. Creemos convinte que se asfalte todo o ancho do camiño, que según a documentación aportada no xuicio, pois ten un ancho de 2,80 no sitio máis estreito. No segundo caso que propoñemos, no caso da Veiga, a principios de 2015 o Concello de Lalín dotou nun plan de acción municipal a pista de acceso e máis ao lugar da Veiga con unha capa de aglomerado en quente. Por falta de presuposto quedou máis ou menos un tramo de uns 300 metros que non se dou cometido nese momento e que enlaza ca pista que vai desde Santón ás Lamas. Creemos que este tramo debe completarse e, polo tanto, propoñemos o seu arranxo con aglomerado, xa que, de algún xeito, vai facilitar a circulación de coches e maquinaria. Partindo deste viario tamén hai outro camiño polo fondo do lugar que creemos que é necesario arranxar, dado que está en pésimas condicións. Este camiño que solicitamos é que de algún xeito se lle bote unha capa de zahorra ou material de canteira, zahorra ou rechazo, e máis que se lle pase o pisón. Isto, de algún xeito, valdría para que as vacas e os tractores, de algún xeito, non necesitasen salir á carretera, co cual poderían utilizar este camiño para os seus cometidos. Por último, tamén solicitamos, en nome dos veciños de Padruxao, da parroquia de Prado, o ancheamento de acceso ao lugar. O vial que comunica, que dá acceso a este lugar, ten bastantes eivas, non se cruzan 2 coches pequenos, non digamos xa o acceso de camións de leite ou mesmo o camión da basura. O camión de leite non pode acceder ás explotacións que hai ali de vacuno, e mesmo os camións de bombeiros. Hai pouco houve un conato de incendio nunha vivenda e tiveron bastantes problemas para chegar ao sitio. Creemos que neste caso sería necesario previa cesión por parte dun veciño dos terreos necesarios, sería necesario a construción dun muro de contención. El parece ser que está disposto a facilitar os terreos e sería facer un muro de contención que se anche que se dote de aglomerado o terreno cedido polo propietario. Solicitamos, por certo, non só que voten a favor, senón tamén o que queremos é que de algún xeito procedan
a realizar os traballos, xa que vemos que bastantes deles están sin acceder. Sería importante, pois, para estes 3 lugares, como dixen antes, que se acometeran estas obras, a ser posible, se o poden meter no plan concellos que van a ter agora no 2018, polo que solicitamos e creemos que beneficia a todos estes veciños destes 3 lugares. Nada máis. Miguel, tes 5 minutos. Hola, bons días. Bueno, pois, a ver, vai primeiro polo asfaltado camiño de Vilasoar. Nós fixemos o que mandou a sentencia, abrir o camiño ao público, e é o que fixemos. Iso é o que manda a sentencia. 2,80, non sei vostede onde di que mide 2,80, no máis estreito. Mide algo menos de 2,50, 2,40 e pico, pero bueno. É o que di vostede que nós o temos abandonado. Eu non sei como pode decir eso, vostede. Se ese camiño leva xa, non sei, deben levar 15 anos abandonado ou así. Que nós o temos abandonado agora, eso é increíble que o diga vostede. Bueno, os asfaltados na Veiga, hai un que non entendo, porque ustedes despois ali no plano, aquí no plano, poñen nun camiño que entra mínimo por a parte de abaixo, pon aquí un dibuixo e pon en amarillo Zahorra, en azul aglomerado. Quere que asfaltemos ese camiño? Sí, o que entra ao pueblo pola parte de aquí. Que arreglamos nós o ano pasado, que debía levar tamén, non sei, unha pila de anos sin arreglar ni nada. Non, digo porque, como di que temos todo abandonado... Mire, para ustedes era máis cómodo ter todo feito e non ter que facer nada. Claro, xa, pero iso é para ustedes que dicían que tiñan todo feito. Mire, e despois tamén no de Praduxao, pois o de Praduxao fai uns meses, xa estuve eu ali, Pepe Varela máis eu, e xa temos, só falta vir facer aquí a cesión, porque este é o plano de Praduxao, e é o señor, que son 220 metros o que cede o señor Mario da Cruz Montero, que é o do terreno ese, non? Que vai ceder el, ademais, todo o terreno, para que se entre po pueblo de Praduxao. O sea que, o dos asfaltados despois na Veiga, pois iremos mirando, lóxicamente. O de Praduxao sí que o vamos facer, xa o íbamos meter neste plan concellos da Diputación, ese xa o íbamos meter. Solo nos falta a cesión e nada máis. Xa temos a cantidad dos metros que son, bueno, Antonio, xa temos un traballo feito. Vamos a ver, hai cuestiones nas que estamos de acordo. Nos creemos que a sentencia está cumplida. No de Camiño da Veiga parece-nos un pouco caído despois de facer ali a cuestión con Zahorra, e no de Praduxao estamos absolutamente de acordo. Por lo tanto, e en estas circunstancias podemos facer outra cousa, ímonos abster, de acordo? Pero a moción vai sair adiante, vale? Que quede ben claro. Pero esta é a nosa opinión. Eu creo que, como se vai a aprobar a moción, damoslle para adiante. Se o tes a ben, non seguimos moito máis con este debate, pero se o tes a ben. Pero, ao que di os servicios xurídicos, é que a sentencia está cumplida, en ese sentido non temos ninguna dúbida, vale? Outro é opinable, a nos parecenos un exceso aglomerar por ali, xa fixemos Zahorra, e no de Praduxao estamos totalmente de acordo, vale? Se queres decir algo máis, por suposto... Sí, consideramos que unha vez que tuveron que levar ao Concello aos tribunales para recuperar o uso público camiño, pois ese camiño debería, de algún xeito, poñerse nas mellores condicións posibles. É un tramo pequeno, circulan coches por ali, e creo que o lóxico sería asfaltalo e non volver a tocarlle. O que sexa lóxico ou non é discutible sempre, non? Pero outra cosa é cumplir ou non as sentencias judiciais que aquí se fixo. Tamén te pido que non te traiciones o consciente, porque dixeches tivemos que levar ao Concello os tribunais. Eu creo que vos non fuchetes. Non dixen eso. Si dixeches, pero bueno, que foi un erro, a mellor é o subconsciente. Que non levou foi un particular. Xa. Que o coñece máis. Por vostedes non facer o traballo. Si. Mire, non, vostedes, perdón, nós e vostedes tamén. Nós escomenzámoslo, pero ustedes non quixeron rematar, vale? Xa. Mire,
Se non lle parece ben que pidamos cousas, pois... Estou dicindo que non imos votar en contra, que máis queren? Bueno, Parecenos ben. en todo caso, Parecenos ben. o que é o Camiño da Veiga consideramos que é unha salida para o pobo, e inda que pois nós no 2015 fixemos unha parte del, ustedes agora meterlle Zahorra, pero débese completar con aglomerado a salida dese lugar. A hora que se remate é que se lle mete aglomerado, sí. $250 metros, ou así, máis ou menos. De verdad pensas que ese camiño é para aglomerar? De verdad? De verdad que pensas que ese camiño é para aglomerar cos que fan falta aglomerar antes que ese? De verdad? Estando con Zahorra, estando ben? Porque mira como estaba ese camiño. Ti coñecías... Sí. Ti fúchelo ver Viches como estaba antes de que lle botáramos nos Zahorra? Viches como estaba? E como estaba? No, sí. Hostia, se lle facía. Bueno, aquelo era unha pista medieval, Era unha pista medieval. Pero bueno, vale. Veña. Xa. No do caso de Parduxao, xa o señor Medela di que non dan os terreos, que andan negociando. Non dixo eso. Dixo que xa está. Sí, xa teñen o terreno. Sí. Antonio, eso vais a facer, non lle des moitas voltas que vais. No, pero incluso, mire, para facilitarlle as cousas xa a vostedes, para que non poñeran moitas pegas. Que non puxamos ninguna. Incluso lle traigo xa os papeles firmados do señor da cesión dos terrenos, porque vexo que ustedes moito falar pero pouco traballar. Entón, voullos dar ao señor Medela, co cual adelantamos un traballo para que poidan facer os traballos, vale? Vexo que ata cando estamos de acordo é absolutamente tal, aínda queremos dar máis voltas. Bueno, está ben. Claro, porque é que estou dicindo. Procedemos á votación. Votos a favor? Perdón, non. Bueno, é o mesmo. Íbamos a abster, pero bueno, votamos a favor. Veña, xa está. Seguinte punto. Sí. No, pero que nós, por exemplo, no do camiño da Veiga parecenos ridículo, por eso nos íbamos a abster, parecenos ridículo. Despois, sí, pero na vosa exposición de motivos da moción, escoíteme, pero continúo, na vosa exposición, íbamos a abster, porque na vosa exposición de motivos da moción decides que accións penais porque non se concluiu o camiño como se tea, e aquí o que nos din na casa é que a sentencia judicial está cumplida íntegramente. Por iso nos íbamos a abster. Pero, Antonio, eu creo que me estás entendendo. É dicir, ti se faz unha exposición, non sei se redactaches ti a moción, se faz unha exposición dicindo que non está feito o que se tiña que facer judicialmente e que incluso hai ameazas de retomar as accións... Bueno, vale, xa votamos a favor, pero digo, o que din os servicios xurídicos desta casa é que a sentencia está cumplida, conforme se ten que facer, isto que quede ben claro, vale? Vale. Veña, está votado a favor, vale. Seguinte punto. Punto número 11. Moción do Partido Popular para a recuperación do programa de infravivienda municipal no Concello de Lalín. Hola, bos días.
A intención de que desde o Partido Popular presentemos esta moción para a recuperación do programa municipal de infravivenda ou de arranxo municipal daquelas vivendas que se atopen en unhas condicións que non reúnan os mínimos requisitos de habitabilidade, ten dous obxectivos. Por un lado, que se artellen todas as medidas para recuperar ese programa, agora xa para o próximo vindeiro ano 2018, nunhas condicións iguais ou similares, sempre mellorables, cas que quedaron previstas polo goberno do Partido Popular no ano 2015. Así mesmo tamén pedimos que se habilite unha partida igual a 20.000 euros, que era a cuantía que no 2015 quedou marcada, ou incluso estimamos que, dado os arranxos que consideramos que son precisos levar a cabo e o que isto pode supoñer, que incluso esta partida que sería viable que fose incrementada nos 20.000 euros que quedaban marcados. O feito de traela esta moción recordatorio a este goberno é basicamente por tres cuestións. A primeira, que nos parece fundamental, é que cando se planteou, despois de que o Concello de Lalín, desde comenzos da década do 2000, sempre tiña algún tipo de línea de axudas para garantir esas condicións de vivenda daquelas persoas máis vulnerables e que pola súa situación económica, por carencia de posibilidades de recursos económicos, podían acometer eses arranxos. Sempre existiu esa liña de axudas, ben en cooperación con outras administracións, tanto autonómicas como da Diputación. E no ano 2015, dado que se esgotaron eses fondos externos de outras administracións e conscientes do que significaba non poder axudar a esas familias, se planteou con fondos propios esa liña de axudas. Cando se trouxo ao pleno municipal, o máximo órgano de decisión, esta proposta do Partido Popular, o grupo que gobernaba naquel momento, foi aprobado por unanimidade de todos os grupos políticos representados, co cual nos sorprende que ahora mesmo ese programa quedara sin efecto. E despois, o que máis nos chama a atención é que este goberno que tanto presume, e me atrevo a decir así presume porque na práctica vemos que realmente non é así, nos gustaría apoiar, como sempre nos manifestamos que sempre apoiaríamos iniciativas novedosas e necesarias, sobre todo nese orden, necesarias para os nosos veciños e veciñas, e a verdade é que non estamos tendo esa ocasión de un goberno que sempre, desde o primeiro momento, decía que a súa prioridade eran as familias e que eran as condicións dos nosos veciños e veciñas. Sabía que ibas a decir eso. Entonces, nos sorprende que quedara sin efecto este programa. Por suposto, descoñecemos o día a día, pero sí, o contacto cas nosos veciños nos dicen que hai familias que todavía necesitarían unha axuda externa, unha axuda económica para mellorar as súas condicións, tanto de persoas maiores, que ao mellor hai que precisan algunha adaptación da vivenda para favorecerlle que permanezcan no seu domicilio, como familias con menores ou familias que realmente non teñen medios económicos para poder facelo pola súa conta. Entendemos que é unha responsabilidade que
responde á responsabilidade tamén de dúas áreas importantes no Concello, como é a área de urbanismo e a área de servicios sociais, porque efectivamente pois compete. É unha responsabilidade tamén que as edificacións, aínda que non son do Concello, pois que exista un compromiso por parte do Goberno. Polo tanto, o motivo penso que queda máis que fundamentado, tanto na moción como ca exposición que acabo de facer, e nos gustaría pois que fose valorada e que no ano 2018 pois que poida ser levada á práctica, independentemente que tamén somos conscientes de que hai familias que dentro das axudas de emerxencia municipal ou da liña de axudas de emerxencia específica que ten a propia Consellería de Política Social que xa se están acometendo, pero que son cantidades moi pequenas e que non cubriría o preciso para garantir esas condicións de habitabilidade, co cual, reforzando cunha aportación municipal, pois efectivamente se podría cumplir perfectamente o obxectivo. Perdón, Juan. En primeiro lugar, xa falamos un poquinho desto, estamos basicamente de acordo, pero sí quería puntualizar unhas cousas, é dicir, vos, ese programa de infravivenda estuvo moitos anos en levarse a cabo por parte do Concello, é certo. E no ano 2015 fixestes unha modificación de crédito no mes de marzo, que entrou en vigor en marzo, creo que foi. Xaneiro. Eu creo que foi en marzo, Vila. Entrou en vigor, en todo caso entrou en vigor en marzo, porque, unha modificación de crédito leva o seu tempo. Cando chegamos aquí non había nada executado, de feito, si que non acepto, digo que non se executou o 100%, sacamos as bases en agosto, que eu a verdad, cando cheguei, nin sabía que existía ese programa, porque non o sabía, é dicir, non o tiña que saber, cando se fixo o traspaso non comentastes nada, pero logo avisaronme un día, mira, hai aquí 20.000 euros para isto. En canto soubemos, sacamos esa liña de subvencións, que, sacar unha liña de subvencións como esta no mes de agosto ten as súas complexidades, como sabes, porque non só hai que sacala, publicala, hai que abrir un prazo de solicitude para os beneficiarios, e logo, eses beneficiarios que resulten elegidos, facer a obra e concluíla antes do remate do ano, que foi un proceso arduo e difícil, porque, costou bastante, non? De feito, creo que o período para a solicitud de axudas abríase no 11 de setembro, é dicir, no antes posible que poidemos, e sí que se cumpliu, sí que se cumpliu co seto que daban, para, creo que había 5 beneficiarios, pero ao final foron 4, porque un daballe moi pouca cantidade, unha cuestión así. É certo que hai un problema de infravivenda, sigue habendo, e sempre haberá nun Concello, porque non todo o mundo ten a vivenda en perfectas condicións, e eu, no básico, estou de acordo. O que pasa é que tamén é certo que aquí a Xunta de Galicia o que fixo foi un recorte descabellado. É dicir, ti mesma o consideraches, dis, claro, o Concello tuvo que retomar porque o IGUS abandonou unha liña de subvencións e unha liña de axudas que en Galicia é prioritaria, porque non somos o único Concello con algúns problemas de infravivenda, moitos xa se foron solucionando. Tamén é certo que o IGUS priorizou nunha cuestión, por eso cambiou a liña de axudas. Como hai moitas vivendas baleiras que son de bancos, e moitas son nas cidades e tamén en Lalín, priorizou os seus fondos cara a que captar esas vivendas en sistemas de alquiler, e iso ten unha serie tamén de axudas, pero en convenios coa Sareb. Pero nós creemos moi necesario que se retomen, non só pola vía municipal, senón tamén pola Xunta de Galicia, porque creemos que aquí a Xunta de Galicia ten competencias, senón durante tantos anos non habería esa liña de axudas do IGUS. O que non pode recaer todo nos concellos. Eu entendo que os concellos teñen que axudar. E teñen que axudar non só eso, senón tamén a construción de vivendas sociais. E este concello ten esa eiva. Nos, desde logo, temos, no plan europeo, temos xa o compromiso exixido de polo menos facer 6 vivendas sociais en aluguer na zona do Manuel Rivero. Non ten nada que ver co que te dis, vale, Paz, non ten nada que ver co programa de infravivenda, para tamén dotar a xente que non ten
posible, se non ten a capacidade económica, pois desas vivendas en réximen dun aluguer blando. Esa modificación parcial, cando falabas de urbanismo, xa leva moitísimos anos feita, vale, para facer abrir vivendas sociais, e non se fixo nada por parte do vosso goberno cando estabades, non? Tampouco é, eu sei o que costa de levar esas cousas adiante, recórdome que Román incluso anunciara moitas veces que se iban a levar a cabo ali vivendas sociais, e ao final, por H e por B, seguramente por falta de fondos da Xunta, chegou a crise e non se fixo, pero eso sí que sucedeu. Ben, xa digo, no básico estamos de acordo, eu votar a favor, pero si me gustaría que engadíramos a transaccional, e a transaccional é reclamarlle a Xunta de Galicia, a través do Instituto Galego de Vivenda e Solo, que recupere as axudas para infravivenda no rural. Porque é certo que ten as axudas para mellorar vivendas na zona que pasa o Camiño de Santiago, pero para embellecer, máis que nada, para poñelas máis bonitas, pero creemos que tamén deberíamos colaborar. Eu creo que se nos aceptades esa idea, xa eu a favor xa estou, pero creo que deberíamos aceptar esa emenda. Gracias. Paz, tes 5 minutos. Ben, nada, é certo que o 2015 quedou, pero o importante é que quedaba unha base, quedaba unha solidez desa intención que nacía pola carencia de outras administracións de non cubrir esta necesidade. Efectivamente, pois, houve cambio que nós non preveíamos, pero que quedou aí tamén un traballo andado, e que saíra unha convocatoria no mes de agosto pois tampouco é novedoso, porque outras convocatorias dentro da mesma área de servicios sociais necesita obras, é polas obras, non é por... salen no mes de agosto. Ben é certo que o Instituto Galego de Vivenda e Solo pois suprimeu esas axudas e dai naceu que por iniciativa municipal pois se trouxera esa proposta, pero tamén ben é certo que diversificou o propio IGUS, diversificou incluso a Consellería de Industria, diversificou outro tipo de axudas que ahora mesmo están en actualidade, que se poden tramitar como de melloras enerxéticas, como de reparacións que poderían ser complementarias, pero vamos a aceptar esa transaccional, pero co compromiso de que o que non sexa asumido pola Consellería competente, pois que haxa ese compromiso municipal de que este programa que figure nos orzamentos e que exista unhas bases, un programa específico do Concello, porque ben é certo que é unha competencia tamén dos concellos de garantir a aquelas persoas que non teñan medios, de garantir esas condicións de habitabilidade dignas. Entón, aceptamos a transaccional, pero que exista, que conste tamén, señor secretario, ese compromiso por parte do grupo de goberno de que é asumido con fondos propios, que haxa esa partida, que é o obxectivo desta moción, que se manteña o programa e de que este respaldado cunha aportación económica que poida sufragar os gastos deses arranxos. A ver, que lle explico que teño o meu turno de palabra, César. Tes 3 minutos. A emenda a transaccional é solicitar ao Instituto, vamos poñer a Xunta de Galicia para que eles decidan onde queren encaixalo. Solicitar a Xunta de Galicia... Silencio, por favor. Por favor, que non... Solicitar a Xunta de Galicia que recupere o plan de axudas para infravivenda. Podemos poñer cidades de menos de 50.000 habitantes para que vayan máis a concellos rurais. Parecevos ben? Porque, ou que axuda a vivendas rurais, porque tamén un de Pontevedra que vive no rural terá dereito, non? Eu deixaría que recupera as axudas de infravivenda. Que existía. Vanos facer o mesmo caso con menos de 50 que... Bueno, por pedir que non quede. Por pedir... Exactamente. Podemos pedilo a nivel global. Pero o que quero dicir... O que...
Concello pois, que poida actuar. No, pero o Concello xa no primeiro punto xa acepta. O Concello que faga independentemente, va. Pero o que quero dicir claramente é que isto provén dun recorte, é dicir, todos que seamos conscientes do que o Instituto Galego de Vivenda solo recortou aquí. Sí, pero a Xunta de Galicia, que é o paquete global, recortou, por exemplo, en axudas en Frevivenda, pero en si asuntos sociales dou moito máis para moitas outras cousas. Dou para outras cousas que non teñen que ver con infravivenda. O que falaba Paz das axudas de emerxencia social teñen un límite e se poden facer pequenos investimentos, normalmente que non superen os 300 euros, depende da liña de axudas, incluso para comprar cousas para o fogar que non se teña disponibilidade, exactamente, unha nevera, ese tipo de cousas, pero para esas obras, acometer esas obras non hai a día de hoxe. E eu creo que é prioritario tamén que a Xunta de Galicia, porque que dixo Paz do IDAE, Perdona que discrepe, si que hai dentro das axudas de emerxencia hai unha partida que é específica de adaptación, obras, o que é obras. Nin chegan estas cantidades. É unha cuantía insignificante, de aí que hai que ampliala. Pero eu creo que a Xunta de Galicia ten que, porque ti me falaches das axudas para cuestións enerxéticas, e iso non ten nada que ver, vale? As axudas enerxéticas para a vivenda, aparte proveñen do IDAE, do IDAE, non da Xunta de Galicia. Temos claro como é a transaccional ou non? Eu creo que sí, eu creo que nos estamos, os dous puntos que temos na proposta, añadirlle... O sea, solicitar o IJVS que recupere as axudas destinadas anteriormente á infravivenda rural e en caso ou en defecto de que non atenda esta petición, o Concello comprométese a crear ou habilitar unha partida. Vale, o primeiro punto. Vale, votamos entón. Bueno, votamos a transaccional primeiro, entendo, non? Ou se hai acordo? Vale, votase. Vale, de acordo, perdón. Votos a favor, unanimidade, seguinte punto. Punto número 12 da orden do día. Moción do Concelleiro non adscrito relativo ao regulamento de recoñecemento de premios e distincións polo Concello de Lalín. Dado a importancia que teñen as dúas mocións que presento e dado que nos últimos momentos e ao longo da mañá veñen acontecendo cousas inusuais e sigue a xente facendo unha crítica hacia o Concelleiro non adscrito e neste momento en horario de traballo usando redes sociais que sería de dudosa legalidade, vou proceder a deixar estas dúas mocións que traigo aquí para reestructuralas e probablemente ser moito máis contundente. Simplemente quería expresar que no dos lalinenses do ano teño as miñas serias dúbidas de que o Goberno non deixase ir adiante a moción. Paréceme unha moción moi importante porque se está saltando a legalidade reiteradamente, ríndose dos veciños, e nestas cuestións que non costan, casi non costan moita economía, creo que era fácil podelas facer, pero hai que recurrir a informes de secretario ou a facer publicidade en prensa para intentar acadar a razón. Chegado o momento, pois, haberá que tomar serias decisións. Sei que temos na man moito máis poder do que algúns consideran e, polo tanto, vou facer un pleno de reflexión, vou recoller hoxe a espada, voume retirar estas dúas mocións, vou falar co PP, sei que vai ser moi difícil porque na súa postura de intentar levar as cousas o máis suave posible non nos vou poñer contra a tesitura de ter que apoiar nada porque non sería tamén para nada lícito nin para nada moral, pero eu voulles expresar a miña vontade de intentar traer a moción e dentro da moción esta segunda que viña un pouco para poñer no seu sitio a Celso Taboada, sí que vou anunciar que quero que
que se lle abra un expediente a Celso Taboada para investigar o uso personal do seu Facebook en horario de traballo. Polo tanto, pareceme moi serio o que está facendo Celso Taboada, moi partidista pola súa parte. Creo que hai funcionarios que están facendo un traballo político, mesmo nas comisións informativas o outro día, con todos os respetos ao señor secretario, o PP tamén tivo a ben a terlle que chamar a atención. Creo que as mesmas familias de sempre están instauradas en Lalín, creo que pensan que son quenes de facer, dictaminar, censurar o que lles peta, e simplemente con esa intención de dicir que aquí hai que poñerse todos no seu sitio, pois deixo ese novo punto para esa moción que reestructurarei, pensarei con o meu grupo de traballo e ca cabeza fría decidiremos si poñemos na tesitura ao PP ou si xa me dirijo eu directamente con os meus servicios xurídicos a certos estamentos. Sí que anuncio que co PP vamos ter que falar cousas moi serias, porque isto xa é un pitorreo moi grande e os meus servicios xurídicos tamén están traballando arreo con cousas que se me escapan das mãos. Polo tanto, retiro as dúas mocións. Quero dicir que para min non teñen ningún carácter institucional ou de ningún tipo administrativo os premios que se están dando. Non son bromas, ás veces xógase un pouco co humor porque estamos cansos, a min escríbeme moitísima xente, están cansos do aburrido que son estes plenos, xa me negro a votar a falar en mocións, polo tanto atendedevos ás consecuencias, as dúas mocións vanse retirar, vou na repensar e avisos para navegantes, coidadiño, ollo ao piollo, que o pobo de Lalín está canso e a mellor entendería calquera situación que pudera acontecer. Polo demais, bo Nadal, polo demais pedirlle aos funcionarios que fagan o seu traballo. Tamén estou esperando informes que se solicitaron, sobre que eses informes, teidos nas maus, pois decidirase a actuación que este concelleiro vai a tomar. Adiante. Eu solamente, Juan, en relación con esta moción, solamente en relación con esta. Esta moción fai referencia a un acordo que foi del pleno, creo que foi do ano 2016, do 29 de decembro, non? E neste acordo se estaba, o primeiro punto era iniciar os trámites para crear un regulamento, non? Un regulamento. Vamos a ver. Eu entendo que políticamente se poden iniciar os trámites, se pode reprobar ao señor alcalde e se poden adoptar todas as posturas que se queren. No caso de non hacerlo, a conclusión é unha conclusión política. Se pode reprobar, se pode criticar o que se queira, pero ou en todo caso se poderá traer aquí un regulamento alternativo para aprobar e para votar. Entendo que... Pero, se quere, debatimos a moción e lemola de arriba a baixo. Non teño problema. Nesta moción non vou cambiar nada porque me parece unha moción sublime, unha moción moi preparada. O baguete este político preocupouse de ter todo moi ben atado. Creo que dame igual que se lle den os lalinenses do ano a X ou a calquera persoa. O tema é que aquí as leis hai que cumplilas. E simplemente dicirlle que hai outro regulamento que xa existe no pleno. Eu si quere debatimos a moción, pero... Espera un momento. Perdón, é que o pleno dirixo eu. Fin da cuestión. Eu creo que só lle pido que informe se está correcto este ano dos lalinenses do ano. Entendo que sí, polo que me transmitiu. O punto cuarto é instar ao goberno municipal. Instar, é unha competencia da alcaldía. Polo tanto, según o secretario municipal, é correcta a cuestión este ano. Esta moción pido... Perdón, dixen que fin da cuestión... No, pero quero... No, perdón, déxeme dirixir o pleno. En rogos e preguntas pode facer a este respecto que vostede considere, de acordo? Moitas gracias. Queda claro que os lalinenses do ano foron correctos desde un punto de vista administrativo. Eso é mentira. Di o secretario, non o digo eu. Eso discutao con el cando considere. Eso... É mentira. Seguinte punto, por favor. Non hai.
Aviso que decido retirar as dúas para traelas ao Partido próximo Popular, pleno. robos e preguntas adiante. Sí, vete ti. Bos días. Nada, eu a colación do que falábamos antes do Colexio Vilatuxe, preguntarlle ao Concello de Deportes se a día de hoxe están feitas as limpezas dos canaleros nas instalacións deportivas municipais. Vamos a, xa lles advirto, vamos a contestar todo por escrito. Moitas gracias. Ben, tedes algún máis? Ben, eu quero facer un par de rogos. Primeiro aclarar que con respecto ás mocións que retirou o señor Cruz, nós na dos laliensos de ano con algún matiz, porque queríamos facer algunha emenda, pero estamos de acordo. É dicir, que vostedes non se poden saltar a torera o que se acorda aquí. Estamos con algún matiz e vamos a facer algunha emenda, estamos de acordo. Non ocorre o mesmo que a outra, obviamente, que eu xa yo comuniquei, e, polo tanto, que a repense, eu pareceme unha idea acertada, independentemente que quede claro que cada dos lalienses de ano, inda que aceptamos pulpo como animal de compañía, estamos totalmente de acordo. É dicir, vostedes o que non poden é facer un paripé cos lalienses do ano, un ano trae unha... Aquí hai un acordo plenario que vostedes ignoran por completo. Mira, Pepe, perdón, señor Crespo, vouche dicer unha cousa. Os lalienses do ano... Estamos en rogos, Sí, pero digo, se o te saben, vamos, en o clima de cordialidade que levamos en todo o pleno entre o Partido Popular e o Goberno. Este ano os lanienses do ano, despois de decirmo o secretario que era absolutamente correcto facelo así, fíxose como incluso faciades vos. E máis, ampliámolo aos alcaldes de barrio, todas as asociacións, é dicir, absolutamente democrático, e como a ti de sen participación de políticos. Despois, cando eu pregunto, como pregunto en outras ocasións ao señor secretario, hai algún problema en convocalo este ano así? Transmíteseme que non. Perdón, é unha opinión dun funcionario e, por tanto, lle dimos para diante. Este ano convocaron as asociacións, ademais, non foi o Concello. Pero, dito iso, a amplitude... O sea, a amplitude... Aí é onde está a clave. Este ano citastes a asociación. Expúlsame. Expúlsame se queres. Expúlsame se queres. Aí está a clave. Este ano citastes as... Entón, o tema é que... Expúlsame, home, expúlsame. A ver se eres valiente. Este ano citastes as asociacións e por eso é legal, porque tú veches que correxirte. Remato ao pleno se te atreves outra vez. Remato ao pleno se te atreves. Varme aguantar aquí. Continúe se tan amable con as súas preguntas e os seus rogos. A ver, cobarde. Non pasa nada, a moción que trae o señor Cruz debatirémola, pero eu xa lle propoño, eu xa lle digo que tendo en conta a situación política deste pleno, se vostedes non fan o regulamento, falémolo nós e traerémolo aquí. Aprobámoslo e depois xa está aprobado. Así que non se preocupe. É dicir, démoslle un ano de plazo. Démoslle un ano de plazo para facelo. Non o fan? O que non fixechedes vos nen toda a vida. É o mesmo sistema de sempre. Perfecto, pero mire... De sempre. Tedes un morro de cara. Déxeme, mire, vamos a ver. É que vostede escúdase sempre e que vos faciades. Mire, nós cando gobernamos de acordo con as normas. E nós cando gobernamos con maioría absoluta, non con goberno débil en minoría como vostede. E iso claro que hai diferencia, claro que hai. Eu non lle estou reprochando nada. Estou lle dicindo de que é distinto. Mire, Mariano Rajoy quería ter aprobado os presupostos, pero polo tema catalán non pudo, e agora está o retomando. Está intentando negociar cos vascos e con quen faga falta para ter os votos suficientes. Entón, cal é o problema? A diferencia é non diga que vos faciades. Nós facíamos o que podíamos, dentro da lei. E vostedes o mesmo, punto. Cal é a diferencia? Nós tiñamos maioría absoluta amplia e vostedes non. A ver se se adaptan a cabeciña dunha vez por todas que teñen minoría neste pleno. E por parte do Partido Popular estamos sendo moi buenos. Creo, políticamente falando. Entón, eu que lles digo é que, a ver, houve un ano para facer o regulamento, non o fixeron. Moi ben, pois ao mellor, despois desta moción, igual cando Juan José Cruz fale connosco para pedirnos apoio para esa moción, igual o que propoñemos é un regulamento novo, facémolo nós, aprobámoslo e temos maioría absoluta. Por lo tanto, eu simplemente facerlles ese rogo. Perdón, deixeme contarlle unha cousa en 30 segundos. Eu creo que as mestras aquí vanme entender.
en 30 segundos, moi rápido, é unha fábula. A da Ra e o escorpión. Perdón, se me permite. Xa sei por onde vai. Sí, escoite, pero deixeme contala. Non me explique que sei. No, pero quero contar ao pleno. Pero se eu lle digo que a sei para que me quere contar. Porque ya quero contar aos do pleno que non a saben. Saben a todos. Os do Partido Popular saben a todos. Podo, gracias. Unha Ra que quería, perdón, un escorpión que quería cruzar un río. Isto é unha fábula de Sopo. Un escorpión que quería cruzar un río e pediu axuda a unha Ra. A Ra díxolle que sin problema, que cruzaba o escorpión. A mitade de traxecto, o escorpión picou a Ra. A mitad non, cando chegou ao outro lado. No. Se non afogaban os dous. Escoiten, é que vexo que na súa... A ver, non lle quero chamar ignorante. A fábula é a seguinte. A mitad de camiño, pícalle o escorpión a Ra. E dime, por que me picas? Porque así imos morrer os dous afogados. E di, porque esa é a miña natureza. Era un cabalo. Era un cabalo. Sí. Era o lomo do cabalo onde iba o escorpión. Bueno, é igual, non se preocupe. Non se preocupe que máis dá que sea unha raca, sea un cabalo. Mire. Eu sei que, perdón, sei que no, pero coño, deixeme rematar. É dicir, era unha Ra un escorpión, vostede que sei que é un experto en Esopo, que iso é evidente. O que lle quero decir é que tome boa nota, porque algúns... Eu non son un experto en Esopo, pero escoite. Pero de clásicos, ao mellor sei tanto como a vostede, non sempre se está igual. Que máis dá? Que máis dá que sea a Ra, que sea un cabalo ou unha besta, ou unha mula, tamén vale, que máis dá? Non se preocupe, cada un... Mira, ten aquí, literalmente como lle acabo de decir. O sea que as risas do seu grupo de que era no outro lado non corresponde coa realidade da fábula. E dito iso, señor... Sí, bueno, ponte como queres, José Antonio. Dito iso, señor Crespo, vou dicir unha cousa. Ten un escorpión que tan pronto poida valle picar e que anda presumindo por aí de que van a montar candidaturas que a quen van a perjudicar a vostede. Ora, vostedes verán, claro. Vostede o que é un palanganas, home. Es un palanganas. Tens que montar unha fábrica de bacenillas para recoller todos os excrementos deste goberno. Eres un palanganas. Veña, Pepe, continúa. Eu con analfabetos funcionais políticos. Veña. Teñamos a festa en pé. Vamos a ver. Eu, de que lle facer dous rogos a este goberno, un é para o tenente alcalde. Pero quero deixar de andar. No, pero bueno, tampouco non pasa nada. No. Xa sei, veña. Dice, vou vos pedir primeiro que o goberno, por favor, que se documente sobre o que é propiedade deste concello e sobre o que non. Eu estou vendo continuos erros, ás veces, de delegando cousas por un lado para outro, e que se documente. Eu, modestamente, non teño como non ofrecer, porque supoño que o secretario poderá o facer mellor que a min, pero hai que saber cales son as propiedades deste concello e cales non. Dígolle, por exemplo, o tema dos pabellóns, etc. Uns son, outros non son, o tema dos centros sociales, uns son e outros non son, pero vostedes levan xa 3 anos e tiñan o que ir sabendo, e a veces non o saben, ou dá a impresión de que non saben. Eu fagolle ese rogo, non, o seguinte. E logo quero facer unha felicitación, quero felicitar ao tenente alcalde por aclarar hai uns días que o Lalín Arena chegou á autofinanciación. Cando precisamente vos que estades hoxe aquí, que iba a chegar a autofinanciación, ou que estaba chegando a autofinanciación, que se iba a autofinanciar. Iso dicíamolo nós, e vostedes dicían o contrario, dicían que iso iba a ser a ruína deste concello. E, agora, a verdad é que nós creo que tiñamos razón, porque eu contaba no ano 20, que o Lalín Arena quítalle o pabellón á parte, estou falando de quítalle o pabellón á parte, que o pabellón é outra historia, o Lalín Arena que se iba a autofinanciar, e dicíades vos que non había masa crítica en Lalín de ciudadanos para utilizar as instalacións e, por tanto, benvidos á realidade, é simplemente unha felicitación modo ironía, pero unha felicitación ao fin e ao cabo de que o Lalín Arena teña usuarios para autofinanciarse. Imos co turno de preguntas. Quero fazer unhas preguntas, estas van dirixidas ao superconcelleiro do Bloque Nacionalista Galego. Digo o superconcelleiro porque manda moito. Entón, pois, por iso lle pregunto. Nos pasados días víamos que se producía unha filtración na área de autocaravanas. A que se debeu? Arranxárona? Teñen garantías de que non se vai voltar a producir? Considerando que está nunha zona de escorrentía como, neste caso, o Agro de la Lén de Riba, pode que poida ocurrir cando veña unha chuvia como a do outro día, pois podese producir exactamente igual que se volve a poñer o puente no mesmo sitio e probablemente lle leva auga outra vez. En varias ocasións hallamos como unha zona de autocaravanas está iluminada de día ou de noite, polo menos é o que nos di a xente,
que está iluminada de día moitas veces, ou de noite cando o resto da ronda leste está apagada. Parece un pouco un contraste un tanto ilóxico, sobre todo se non hai xente, se non hai caravanas ali. É un fallo do sistema eléctrico ou ten que ver ca programación do sistema? E, por último, vendo o que lles pasa coas obras recén estreadas, como o que mencionei do Ponte de Bustelos, ou fronte á Estatua de Loriga, cree o señor concelleiro que debería tamén encargar unha auditoría, neste caso o alcalde, encargar unha auditoría para as obras novas que fan os concelleiros, como Paco Vilariño ou como Medela? Auditoría. As obras recién feitas. Pero diz de unha baldosa e de... Sí, sí. E de un pouco de auga. Sí, podemos encargar tamén, sí. Unha auditoría que diga que os puentes hai que poñelos por riba onde ven a auga. O sea, poñelos por riba onde ven a auga. Perdón, se o teñen a ben, estou disposto a comparecer pola baldosa de Matemático Rodríguez. Non, por eso non lle pedimos a comparecencia. Vale, gracias. Non lle pedimos a comparecencia. Eu simplemente que me conteste o concelleiro do bloque. Por escrito, vamos a contestar a todas as preguntas. Moitas gracias. Por a miña parte, non máis. Gracias. Feliz ano, por certo, do Partido Popular. Feliz ano tamén a todos os presentes e os que nos estamos... Por certo, Partido Popular, ahora, señor Cruz. Por certo, eu podo intervir un segundo? Non, era... A ver, eu non era para reclamarche nada, Non é para contestar. Por favor, veñas. Por favor, tío. Feliz ano a todos. Sí, perdón. Antes de... Porque entendo que o seguinte episodio é complicado, eu entendo que no nome do Pleno podo expresar as condolencias pola morte do noso compañeiro Benito, que acompañaremos ás 4:30. Amparo tamén, evidentemente, que aínda non tivemos Pleno dende que finou, e entendo que en nome de todos trasladarlle ás dúas familias as nosas fondas condolencias, de acordo? Quería dicilo antes de, por ser un final agrio do Pleno, que espero que non, pois que entendo que todos suscribimos as palabras que estou dicindo, non? E nada máis, señor Cruz, adiante. Simplemente vou facer dúas preguntas. Preguntar que clase de resposta é a resposta a intentos de insinuacións calumniosas poderán darllas noutro lugar. Pregunto en que lugar e tamén poderá responder delas. Bueno, pregunto en que lugar vou ter que facer isto logo. Logo, xa que iso é calumnioso, quero que me aclare si calumnioso foi logo o que se dixo sobre o presidente da AED cando era director do banco. Fin do Pleno. Felices festas a todos, feliz ano. Moitas gracias.